Yo, kontrol mantap.
Ahora sí que se me escoita. Vale, pero nada, moi ben este fallo técnico, así para empezar non pasa nada, pero que o público tamén un pouco de fallo ten, porque eu esperaba un pouco máis de aplausos. A ver, esperaba un pouco de grito tamén. Así. Así sí que sí. Bos días a todas e a todos e benvidos a First Lego League Galicia 2026. Hoxe, eu son Martín Varela, vou ser o voso speaker, o voso presentador, vou vos acompañar toda a xornada aquí e vou falar en galego, pero tamén vou falar un pouquichiño en castelán porque temos algúns equipos de Asturias. Onde están os nosos colegas asturianos? Entendedes ben o galego tamén, non? Más ou menos. Bueno, pois ide espabilando porque isto vemos ver para afinar a vosa agudeza en toda First Lego League. Bueno, hoy estamos aquí en First Lego League Galicia 2026 en este campus de Ferrol. Hoy es 14 de marzo, somos 53 equipos y más de 90 voluntarios participando en este torneo clasificatorio de First Lego League Galicia. ¿Sabéis que First Lego League lleva más de 25 años fomentando vocaciones científicas, tecnológicas y las habilidades del siglo XXI? Todos los que estamos aquí adoramos First Lego League porque la ciencia y la tecnología mueven a la sociedad de hoy en día y nos hacen un poquito mejores. First Lego League es, vosotros sabéis muy bien, mucho más que robots, aunque los robots son muy importantes, es mucho más que robots. Y este torneo hoy es posible gracias a muchísima gente. En primer lugar, a los 30 socios que organizan First Lego League en España. Organizan 35 eventos, son universidades, fundaciones, parques tecnológicos, etc. Por supuesto, vosotros, los equipos, que quería pedir un aplauso para vosotros mismos, porque trabajasteis muy fuerte, así que este primer aplauso de First Lego League es para los equipos. Este año, en First Lego League España, hay más de 1.100 equipos participando.
hay más de 1000 voluntarios y hoy, como os decía, aquí son más de 90. Solamente en este torneo de First League Galicia son más de 90. Hoy van a ir vestidos de rosa, los tenemos aquí, los VIPs, están aquí en primera fila y están para ayudaros, ¿vale? Cualquier duda que tengáis podéis dirigiros a ellos. Por supuesto, First League también, lo sabéis, son todas las familias, acompañantes, profesores, entrenadores que lo hacéis posible y que sin vosotros esto no, sería solo un sueño que no sería realidad, entonces no tendría sentido. Y también tengo que nombrar a los colaboradores globales, Rockwell Automation, Lego Foundation y Lego Education y FIRST. El organizador nacional, que es la Fundación Ingeniera Soy, 5º año como organizador nacional, y, por supuesto, la First League Galicia, que organiza la Universidade da Coruña. Y también una serie de colaboradores locales, que son Concello de Ferrol, Deputación da Coruña, Xunta de Galicia, Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia, Puntogal, Gabadi, Gadis, Colegio de Ingeniería Informática de Galicia, Neodín, Todo Ocio y Error Ferrol. Un aplauso tamén para ellos, que ponen dinero, ponen pasta para que isto se poida facer. Sabedes que hoxe ímolo pasar moi ben. Hoxe o fundamental de todo é o meu traballo. Recordarvos que isto é unha festa, non? Entonces, non vos esquezades de pasalo ben. Tampouco vos esquezades, non vos olvidedes, de repasar o programa. Tedes un QR no registro onde está toda a información. Repasade o programa e cumplide, sobre todo, o máis importante, os horarios, vale? Que somos moita xente, temos que facer moitas cousas e temos que estar nos sitios en tempo. Para los asturianos, que seáis puntuales. No digáis que no lo dije, que no lo entendisteis. Vale, bien. Este año os sumergisteis en este desafío Unearth, que a verdad, si hay alguien de Lego, que el nombre podría ser más fácil, que cada año es más difícil el nombre del desafío. Este desafío Unearth que os hizo redescubrir el pasado a través de la arqueología y que nos hace reconectar al final con lo que nosotros somos, ¿no? Y que yo creo que es muy importante. Yo que vengo un poco de las humanidades más que vosotros, me gusta mucho que Lego dedique un poco este desafío a esta tarea tan importante. Hoy vamos a dar muchísimos premios, ya lo sabéis, nos caracterizamos por dar muchos premios. Vamos a dar premios, 18 premios, si no me equivoco, vamos a dar 3 premios a los ganadores de Challenge que se van a clasificar para la gran final nacional y quiero recordaros una cosa, que vamos a valorar 4 áreas, ¿vale? Los proyectos, el diseño del robot, el juego del robot y los valores First Lego League. Y estas 4 áreas son igual de importantes, que parece que luego se nos va la fuerza aquí en el juego del robot, pero todo es igual de importante. Como os decía, en el registro tenéis el QR con todo el programa y con toda la información. Sé que ya lo sabéis, pero quiero hacer un pequeño repaso de esta jornada, ¿no? En primer lugar, haceros con los espacios. Si ya vinisteis otros años, ya lo sabéis, porque estamos repitiendo un poco la misma mecánica. Pero tenemos el pit, que está en el primer piso de la cafetería. Las salas de boxes, que serán vuestro punto de referencia, que están en la Facultad de Humanidades. En tercer lugar, aquí en el pabellón de Esteiro tendremos el juego del robot y cada equipo participará en 3 rondas. Y en cuarto lugar tenemos el proyecto de innovación y el diseño del robot y valores First Lego League, que aunque se valoran a lo largo de toda la jornada, especialmente se presentarán en las salas de jueces, que serán en el primer y segundo piso de Humanidades. Yo siempre me pierdo los proyectos, la verdad, aún lo comentábamos antes, y me parece de lo más guay. Entonces, si tenéis ocasión de visitar los proyectos de los otros equipos, tenéis un momentito, os lo recomiendo porque seguro que os dan muchas ideas. Y os recuerdo también que durante toda la jornada lo más importante aquí es pasarlo bien y los valores First Lego League. Todos nuestros jueces estarán muy pendientes de cómo os comportáis, de que os lo paséis bien y de que os lo paséis muy bien colaborando con vuestros compañeros de vuestros equipos y de los demás equipos. Y por supuesto también tenemos a los equipos de First Lego League Explore y Discover, que son los más pequeñitos de la casa, que estarán en la Escuela Politécnica presentando sus proyectos también.
Os decía que muy importante la puntualidad, vale, nosotros vamos a intentar ser muy puntuales aquí en el juego del robot, que habitualmente es lo más complejo. Os vamos a pedir que los equipos que están participando evidentemente estén aquí en las mesas, pero que los equipos siguientes, los floaters, os organizarán para colocaros ya ahí en una especie de casilla de salida que preparó ahí Adolfo con cinta, para estar listos para la siguiente ronda, ¿vale? Entonces estad muy pendientes. Vamos a ver, ya me dije un montón de cosas porque tenemos 3 premios al ganador, tenemos también los premios a los valores FIRST, al diseño del robot, al proyecto de innovación, excelencia en ingeniería. Recordad que el equipo que mejor puntúa aquí en el juego del robot no tiene por qué ser ganador. También tenemos un premio a los entrenadores, que también valoramos lo bien o mal que se portan, que también estamos pendientes de los entrenadores y de las entrenadoras. Y os recuerdo que ningún equipo puede llevar más de un premio, excepto como que son 4 premios, que son el equipo con el comportamiento del robot, el equipo con más puntuación aquí, el premio al entrenador, el premio al compañerismo extraordinario, y creo que aún había otro más que sí que es acumulable, pero que ahora mismo no me acuerdo. Pero bueno, vosotros seguro que lo sabéis mejor que yo. Os recuerdo también que las decisiones de los árbitros y de los jueces son irrevocables, y también os invitamos a través de vuestras redes sociales, de vuestros centros y demás, compartir todo lo que queráis de la jornada de hoy, usando nuestros hashtags, para mí, sin duda, impronunciables, pero que están ahí en pantalla y están en nuestras redes. Bien, ¿cómo estáis? No me convence mucho. Genial. Bueno, ahí por lo menos tenemos disparidad de opiniones, pero siempre que sean positivas está perfecto. Me pidieron que fuera breve en esta ceremonia de apertura. Nos vamos a volver a ver aquí. Ahora vamos a salir todos del pabellón y nos vamos a ver aquí a las 10 para empezar el juego del robot. Id descubriendo todas las zonas, id descubriendo todos los espacios y repasando el programa. Como digo, empezaremos aquí el juego del robot a las 10, después tendremos una cita aquí mismo en este pabellón con los participantes de First Lego League Discover y Explore para entregar sus diplomas y menciones especiales. Será como una ceremonia de clausura exclusiva para First Lego League Discover y Explore, y después por la tarde a las 5 iremos hasta el auditorio de Ferrol y allí tendremos la ceremonia de clausura y entrega de premios de First Lego League Challenge. Así que a mí solo me queda desearos que lo paséis muy bien, que hoy va a ser un día que no vais a olvidar, nosotros tampoco, y que aquí no decimos preparados, listos ya, aquí ya sabéis que decimos First Lego League, y la primera vez lo quiero decir con vosotros a pleno pulmón. Así que vamos allá. First Lego League. Empezamos a las 10, juego del robot aquí. ¡Vamos allá! Bueno, 5 minutos ahí.
Pois en 5 minutiños empezamos estas partidas do xogo do robot. De feito, xa imos dar entrada os primeiros equipos que se preparan, que son Electric e Monte Castelo Littlebot. Aí están entrando a ver ese público. Que anime aquí os nosos arqueólogos enxeñeiros que se preparan de seguido para comezar esta primeira das 3 roldas do xogo do robot. Moi ben, pois xa temos preparados aquí a Electric e Monte Castelo Littlebot. Moita sorte, exploradores. Imos empezar con isto que di First Lego League. Tempo! Aí comezamos. Queda 1 minuto e medio.
Queda un minuto. Últimos 30 segundos. Aí están afinando estrategias para superar estas misións. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese forte aplauso para Electric e Monte Castelo Littlebot. Os Electric están contentos. Ainda quedan outras dúas roldas, así que ainda hai moito tempo por diante e xa se están preparando nas mesas 2, Mega Builder Team e las Acacias Bot. Aí están os árbitros revisando todas as puntuacións das misións deste desafío Unearth 2026. Todos os anos, pero este ano especialmente a precisión é clave nestas tarefas arqueolóxicas para erguer a estatua, descubrir os artefactos que agocha este tabuleiro de xogo do robot de First Lego League Galicia 2026. Están a se preparar os equipos. Os robots non poden superar o espazo reglamentario da casilla de salida. Este é bastante alto, Este é alto, non sei se é demasiado ou non. Porque non pode superar, canto é? 30 centímetros, 30,5. Muy ben, muy ben. Perfecto. Muy ben, muy ben. Muy ben, muy ben. Pois nada. Aí é clave como cada equipo deseña o seu robot para superar as misións da maneira máis solvente posible. Xa están casi preparados. Parece que temos un diseño minimalista neste lado e maximalista no outro, non? Máis barroco. Nunca se sabe cal é o mellor, efectivamente. Pero está moi ben. Tienen aquí accesorios colgados. Bueno, esto está profesional total. Mi madre. Sí, exactamente. Queda un minutiño para empezar esta segunda partida. Temos a las Acacias Bot ready y Mega Builder Team almost ready. Perfecto, pois temos preparados a Mega Builder Team e las Acacias Bot. Moita sorte e First Lego League. Tempo!
Queda 1 minuto e medio, ainda é moito tempo. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para estes dous equipos, Mega Builder Team e Las Acacias Bot. Ainda quedan outras dúas partidas que poden dar para moito neste desafío Unearth 2026 de First Lego League. Xa se están a preparar Kraken Girls e Arkeort. A ver que misións enfrentan nesta expedición arqueolóxica. Perfecto, pois imos ben de tempo. Queda 1 minutiño para empezar esta partida. Están aquí as amigas de Kraken Girls facendo os últimos axustes. E Arkeort que veñen preparados para este desafío total. Xa dende o nome do equipo, o sea que isto ten que resultar, ten que resultar. Moi ben, pois Kraken Girls preparadas, Arkeort preparados, moita sorte. Ese público vos anima porque imos con eso de First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio.
Queda un minuto, ainda hai tempo para moito. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Aí participaron na primeira rolda do xogo do robot Kraken Girls e Arkeort. E xa están aquí os árbitros alistando estas mesas para que nun momentiño entren Naturalaxe e Hackzapos cando chaman aquí Adolfo a estes equipos que xa están aí casi preparados para entrar. Pois xa se están preparando aquí Hackzapos e entran tamén Naturalaxe. Aí que veñen preparadas e preparados para a expedición. Moi ben. Bueno, pues están desplegando aquí todo Arsenal, Naturalaxe e Hackzapos. E nun momentiño comezaremos esta partida. Aquí os de Hackzapos veñen con Arsenal, cuidado. Estes xa son veteranos, xa saben o que hai. Que traer de todo, por si acaso. Vos arqueólogos, pincel, de repente un cubo, de repente unhas gafas, que sei, hai que traer de todo.
A ver se temos preparados estes dous equipos, que aquí un detalle técnico de Naturalaxe que están revisando. Hai moitas misións que facer, non vos preocupedes. Isto é o que máis vale, ser capaces de axustar no último momento. Está facendo un axuste aquí Naturalaxe. E creo que agora sí que están, a ver. Estamos, aí vamos, pois veña, moita sorte a ambos equipos, moita sorte. First Lego League, tempo. Queda 1 minuto e medio, que é moito tempo. Moi ben. Aí está, queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Moi ben, Naturalaxe aí aguantando, aínda tedes 2 roldas máis. E xa imos acabar esta primeira partida. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo, veña ese aplauso para Naturalaxe e Hackzapos. É que son moi estrictas as normas de First Lego League, témolas que cumplir, pero moi ben resolto para seguir adiante. E agora quedan aquí os árbitros revisando a puntuación destes equipos. Xa temos aquí casi listos a Brain Builders e Mega Lego Cobra. Vamos ver si conseguimos recuperar esta pequena demora que temos, a ver se a damos recuperado.
estamos. Sí, perfecto, pois temos preparados a Brain Builders e Mega Lego Cobra. Moita sorte a ambos equipos. Imos First Lego League. Tempo! E vamos rapidamente, lanzámonos de novo o tabuleiro de xogo, aquí do xogo do robot. Quedou a punto ese explorador de minas de Mega Lego Cobra, casi pasa. E a ver, aquí Brain Builders volven sair o... Collen o robot. Bueno, a primeira rolda sempre así un pouco exploratoria, non pasa nada. Queda 1 minuto e 10 segundos. Segundos, quedan 30 segundos. Veña que estamos nos últimos segundos. Aquí está Mega Lego apurando o límite. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veñas, aplauso para Mega Lego Cobra e Brain Builders. Ainda tedes 2 partidas máis que dan para moito. Dan para moito. E xa se están preparando Legotrónicas e Team Kraken. Ainda están os hackzapos aí revisando. Claro, que fixeron tanta cousa que hai que revisar. Legotrónicas estánse preparando e nun momentiño ven tamén Team Kraken para prepararse. Team Kraken entran a prepararse tamén. Con club de fans, estos no defraudan tampouco, mi madre, mi madre. Se saludan Legotrónicas e Team Kraken antes de enfrentarse nesta partida do xogo do robot. Moi ben, moi ben. Compañerismo ante todo.
estos colgadores eu vou marchar con algún deles, porque son unha chulada. Perfecto, pois temos preparadas a Legotrónicas e Team Kraken. Moita sorte a ambos equipos e a por todas. First Lego League, tempo! Mi madriña Team Kraken empeza aí a toda máquina. Aí van Legotrónicas, fixeron o cepillado superficial impecable, casi consiguen sacar o cepillo. Pero están súper concentradas, súper concentradas, moi ben. Queda 1 minuto e medio, ainda queda moito tempo. Nivelazo nestes dous equipos. Aí pasa Explorador de Minas dun lado e do outro. Casi a vez. Queda 1 minuto. Ainda dá tempo a moito. Últimos 30 segundos. Están Team Kraken, están facendo o artefacto de pesca e saiu perfecto. Moito ollo. Quedan uns segundiños. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, un tempo! Moi forte este aplauso para Legotrónicas e Team Kraken. Que nivelazo estes dous equipos, que nivelazo. E agora imos con un par de minutiños así de retraso, a ver se os damos recuperado. Xa se preparan Guillerme Brown e Legolar. Van a entrar.
Vale, pois eu creo que estes equipos casi están preparados. Casi, últimos axustes. Non sei se estaremos listos aquí. Estamos... Perfecto, pois xa temos preparados a Guillerme Brown e Lego Lar. Moita sorte a ambos equipos. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio, ainda é moito tempo. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo. Veña ese aplauso para Guillerme Brown e Lego Lar. É a primeira partida, tedes outras dúas, non vos preocupedes e non vos desanimedes que aínda queda moita First Lego League. Aquí están casi xa listos. Rapzapos están preparados e están preparados Janes Innovations tamén, así que vamos allá, mucha suerte. First Lego League. Tiempo. Aí revelaron o mapa, Rapzapos. Queda 1 minuto e medio. Aí van Rapzapos con esta bandera pirata. Queda 1 minuto.
Están súper concentrados estes dous equipos, súper concentrados. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese aplauso para estes equipos Rap Zapos e Llanes Innovations. Estamos xa no Ecuador desta primeira rolda do xogo do robot. E de seguido teremos participando a Mega Ribeira Super Lego e Steam Girls das Acacias. Están facendo a comprobación de todo o arsenal de Steam Girls das Acacias que colla dentro da zona reglamentaria e agora xa preparan o robot para comezar. Pois xa que temos casi listos a Mega Ribeira Super Lego, Steam Girls das Acacias. De feito, non sei se xa están. Como ides por aquí? Estamos ou non estamos? Sí, moi ben. Teño que esperar a que diga o xefe, porque o que manda é Adolfo. Senón non podemos empezar. Adolfo! Creo que están. Estamos, moi ben, pois moita sorte a ambos equipos. Imos a la First Lego League. Tempo!
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Están os equipos apurando ata o final. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veñas, aplauso para Mega Ribeira Super Lego Steam Girls das Acacias, que estiveron dando todo nesta primeira rolda do xogo do robot. Sí, pois temos preparados aquí os equipos. Lego Jones, los Pentágono, moita sorte a ambos equipos. Seguimos alá. First Lego League. Tempo. Wow. Empezan aquí cunha precisión tremenda. Moi ben, moi ben. Este Sibot empezan a tope. Queda 1 minuto e medio. Ahí queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Ahí están este Sibot Cosilo ahí disparando. Muy bien. Los Pentágono facendo breakdance, pero moi ben. 5, 4, 3, 2, 1, tempo.
Veña ese aplauso para Seabot y los Pentágono. Xa se están preparando por aquí, vexo que xa están no tabuleiro os Peñabots e os árbitros están deixando listo aquí este panel de arqueoloxía para que cheguen Control T nun momentiño. Aí veñen, que estes sempre veñen a tope, mira, xa os vexo, mima, momificados a mitad. Ah, no, pero si estos son para despois. Control T están por aquí. Mi madre, mi madre, mi madre. Empezamos ca comprobación de sempre, con todo o material que trae o equipo, que entre dentro da casilla de salida. Despois prepararán o robot para comezar a misión por donde eles teñan diseñado segundo a súa estrategia. Comprobaremos a medida do robot e empezaremos. Parece que temos a Peñabots xa preparados e Control T están acabando de preparar ese robot. Control T creo que tamén están. Ok, pois veña, moita sorte a ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo! Aí está Control T, fixeron eses disparos do silo, moi ben.
siguen participando. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos para estes equipos. Aproveitan o límite ambos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese forte aplauso para Control T y Peñabots, que estuvieron aí aproveitando ata o final. E agora xa imos de seguido con Legocitos, e Robo City Pobra, que están preparados. E imos a la First Lego League. Tempo! Pasas explorador da mina nos dous tabuleiros á vez. Esa misión colaborativa entre os dous tabuleiros. Retiraron area desa operación de salvamento. Parece que van a de pesca. No, va para outro lado. E a ver por onde siguen. Estas Legocitos e Robo City Pobra. Ainda queda 1 minuto. Quedáronse un pouquiño, pasáronse un pouquiño dese silo e non puideron lanzar esas pezas. Últimos 30 segundos. Parece que ambos equipos van a aproveitar ata o final. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Aí, gran final de Robo City Pobra e Legocitos. Un aplauso para os dous equipos. Quédanos solamente 4 partidas para rematar esta primeira rolda do xogo do robot. Este xa viñan embalaos e se pasaban de largo. Pois veña, aquí se van preparar Monbot e Maker Vision Lab.
Están aquí os árbitros acabando de preparar este tabuleiro de xogo. Imos bastante ben de tempo cunha lixeira demora que sempre nos acompaña. Pero xa vos digo, 4 partidas para rematar esta primeira rolda do xogo do robot. Pois xa temos a Monbot listos e Maker Vision Lab están preparados. Aí temos o marcador listo, así que imos a lo First Lego League. Tempo! Aí comezan a súa participación Maker Vision Lab e Monbot. E aquí Monbot empeza co traballador da mina que pasa a outro lado con un salto mortal. Parece que van erguer a estatua, están restaurando esta estatua e quedouse aí atascada por moi pouquiño. E aí van Maker Vision Lab. Van a polo cepillado. E epa, dun lado, moi ben, do outro, sacarán o cepillo ou quedan aí, a ver. Van a intentar, quedouse aí ao límite, pero moi ben, parece un robot ben preciso, neses movimentos super preciso. Monbot volvendo a casa, a ver que misión van facer agora. Ainda queda 1 minuto e 20 segundos, ou seja que, bueno, ainda teñen tempo para moito. Queda 1 minuto. Parece que se atasca aquí o robot de Maker Vision Lab, pero non pasa nada. Que ainda queda, eso, pois 50 segundos ainda nos quedan de partida, que é moita partida. Cambian de técnicos aquí Monbot, cambian de accesorio para aproveitar estes últimos 30 segundos que quedan de partida. 30 últimos segundos de partida. Aquí liberan eses minerais, os Monbot. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para os Monbot en Maker Vision Lab.
Aí estamos encarando o final desta primeira rolda do xogo do robot, ante penúltima partida, e veñen Terra Explorers e Monte Castelo Bot. Participar de seguido. Mi madriña, estes Monte Castelo Bot traen un robot que parece un tanque de guerra. Prácticamente, isto é total. Sí. Parece. E aquí, bueno, vamos con un modelo un pouco máis minimalista, pero xa o teñen preparado os Terra Explorer. Ás veces así os máis compactos e os máis lixeiros son os mellores, pero bueno, nunca se sabe. Aquí están comprobando que teñen todas as pezas dentro da zona indicada. Están facendo aquí unha especie de escultura de arte contemporáneo, parece. Gracias. Últimos axustes de Monte Castelo Bot. Terra Explorers xa están preparados. Aquí non sei se xa están. Estamos ready. Gracias. Estamos ready, sí. Moi ben, pois temos preparados os equipos, moita sorte a ambos e imos con eso de First Lego League. Tempo. Está Monte Castelo Bot lanzando as pezas do silo.
Queda 1 minuto e medio. O robot volve a casa e se preparan para a seguinte misión. Queda 1 minuto. Anda, lles dá tempo a moito. Aí consiguen retirar a area e deixar a peza dentro. E ademais facer o salvamento acuático este. Moi ben, a verdad que impresionante. Aí encaramos os últimos 30 segundos de partida. Quedan 30 segundos. Pero estes siguen apurando a todo final para conseguir a máxima puntuación. Aí vai o explorador da mina, retiran o artefacto. E casi consiguen restaurar esa estatua. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para Terra Explorers en Monte Castelo Bot. Y ahí vamos, a penúltima partida. Las Acacias Booster y Equipo Carballo. Están preparando. Ahí están comprobando las dimensiones de todos los artefactos que veñen. Eso para las Acacias Booster. Y parece que Equipo Carballo están aquí preparados. Un robotiño ben compacto. A min estes molan, verdad? Os que son así compactos sempre teño máis fe que poden funcionar, non sei. E como digo, é a penúltima partida da primeira rolda do xogo do robot. Estamos a piques de rematar esta primeira rolda. Os equipos aínda teñen 2 roldas máis para participar. O equipo Carballo parece que está listo y las Acacias Booster casi tamén. Últimas dúbidas deste tabuleiro de xogo que sempre hai que resetear e que hai certos axustes que se poden personalizar para comezar a partida. Estaban aí con algunha dúbida sobre esa misión de revelar o mapa, que ten 3 pezas que hai que mover e colocar estratégicamente, e parece que xa está colocado. Moi ben, las Acacias Booster listas, Equipo Carballo listos, moita sorte e First Lego League, tempo! Aquí o Equipo Carballo empeza a lo bestia, pero moi ben. Ese sí
silo que hai que golpear para sacar as pezas que ten dentro. Volven outra vez a intentar a que lles quedou, parece que agora con menos éxito. Retiran outro dos minerais. Queda 1 minuto e medio, ainda é moito tempo. Aquí o equipo Carballo cambia de estación de actualización do robot. Prepárano para a seguinte misión. E las acacias booster moi concentradas a ver que misión van facer a continuación. Parece que van dirixidas ao explorador da mina e casi consiguen. Queda 1 minuto, ainda é moito tempo, queda 1 minuto. Moito ánimo, rapazas, que ainda queda 1 minuto. E a ver por aí, encaran unha nova misión, cambian aí un pouquiño a carcasa do seu robot, e a por que imos, a ver... Aí están, improvisando a estrategia. Quedan últimos 30 segundos. Aí están co silo, consiguen sacar unha das pezas. Tranquilas, ainda queda moito xogo do robot. Estamos ainda na primeira rolda. Encaramos aí os últimos segundos. 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para las acacias booster e equipo Carballo. Ainda vos quedan 2 partidas, ainda hai moito xogo do robot nesta First Lego League Galicia, neste desafío Unearth. E imos aló, xa se están preparando aquí estes obreiros arqueólogos, estas obreiras arqueólogas, con Save Bots e Peña Vera, e con eles imos pechar esta primeira rolda do xogo do robot. Están preparándose. Perfecto, pois temos preparados a SafeBots e Peñavera. Moita sorte. First Lego League. Tempo! Con eles imos rematar esta primeira rolda do xogo do robot. Despois faremos un pequeno receso. Vamos 5 minutos, con 5 minutos de demora. Faremos un descansiño e retomaremos o xogo do robot ás 11:35. Están SafeBots intentando pensar cal é a mellor estrategia para enfrontar esta primeira rolda do xogo do robot. Ao final, claro, se programan nunhas condicións estes robots, intentamos emulalas o máximo posible aquí, pero sempre pode haber algunha variación. E temos aí a Peñavera, parece que están intentando despexar o mapa. Parece que se lle resiste un pouquiño, pero intentan agora. A ver, parece que vai pola misión do explorador da mina.
Que moi ben, pasa ao outro lado. Queda un minuto, que ainda dá para moito, pero parece que estamos intentando amallar o mellor posible esta primeira rolda. Safe bots, parece que se quedan no seguro, moi ben, tamén hai veces que hai que asegurar e non lanzarse. Aí estamos, últimos 30 segundos, imos ver Peñavera a que se enfronta agora. Aí vamos cos últimos 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso dende a grada para SafeBots e Peñavera, que xa vos digo que ainda quedan outras dúas partidas para ambos equipos na segunda e terceira rolda do xogo do robot. Agora facemos un pequeno descansiño e volvemos ás 11:35 con esta segunda rolda do xogo do robot. Vémonos de seguido. About everything. He thinks it's all worth it and he won't enjoy the ride. He doesn't realize that he's running out of time and
Sí. Moi ben, pois en nada, nun minutiño, 2 minutiños, imos comezar esta segunda rolda do xogo do robot con Steam Girls Las Acacias e Guillerme Brown, que se están aquí preparando xa. Agora vamos a intentar ir super puntuais. Moi importante a puntualidade en First Lego League, que somos moita xente, e se empezamos a ir tarde, arrastramos e un desastre. A ver, estamos moi ben, pois temos ambos equipos preparados e imos alá. First Lego League, tempo. Están axustando eses robots, dependendo da estrategia que sigan, dependendo da misión que queiran superar. Intentan aquí, sen éxito, de novo Steam Girls Las Acacias mover esa balanza. Non pasa nada, rapazas. Ainda quedan moito tempo. Minuto 45 ainda queda. Liberan os minerais, moi ben. Sin embargo, teñen que coller o robot para volver a casa. Aí vamos, enfrontan unha nova misión, ambos equipos casi á vez. Conseguiron quitar esa área, pero cambian de estación para poñer este accesorio ao robot e volvelo a intentar cunha nova misión. Que van facer? Parece que van a polo explorador da mina ou van aí a desvelar o mapa. Moi ben. Queda solo unha peza, que se quedan un nada, casi, pero moi ben, rapazas. Volven de novo. E aquí Guillerme Brown, queda menos dun minuto, quedan 50 segundos. Aí está, moi ben, que consiguen Steam Girls retirar ese po que os anos puxeron sobre esa peza. Non sacaron o cepillo, pero algo é algo. Quedan 30 segundos, últimos 30 segundos. E ambos equipos están apurando aí ao límite para intentar aproveitar estes segundiños que quedan. E casi consiguen coller o cepillo. Quedan 5, 4, 3... 2, 1, tempo. Forte ese aplauso para Steam Girls Las Acacias e Guillerme Brown. Aínda lles queda a estes ambos equipos unha terceira participación neste xogo do robot. E recórdovos tamén que aquí os equipos xa o saben moi ben que o equipo que máis puntos consigue no xogo do robot non ten por que ser o gañador ou un dos 3 gañadores de First Lego League Galicia. Aquí valóranse moitas cousas, os valores First, o proxecto e demais. Así que non todo se decide aquí no pabillón de Esteiro, tamén na Facultade de Humanidades, onde presentamos proxectos, decídense moitas cousas. E xa temos aquí preparándose a Legolar e Rapzapos, que participan na segunda rolda do xogo do robot. A ver que misións queren facer. Aquí Legolar traen unha infraestructura de narices. Cuidado. Unhas pezas ben grandes que deben colocar para que non molesten a hora de enfrentarse ás outras misións e que poidan coller facilmente durante a partida, por suposto.
Perfecto, pois están preparados Rapzapos e Legolar. Moita sorte a ambos equipos. Imos a la First Lego League. Tempo. Aí se lanzan. A ver, aquí Legolar despexan o mapa casi de todo, pero moi ben. Parece que querían facer esa misión do cepillado superficial, pero collen o robot e o preparan de novo para unha nova misión. Rapzapos están aí facendo precisamente o cepillado superficial, moi ben. Liberaron esas capas de terra dun lado e de outro. Fixeron moi ben. E agora van despexar o mapa. O fixeron todo a vez moi ben estes Rapzapos. Pero non se distraen, xa siguen de seguido para enfrontarse á seguinte misión. Aquí retiran esa capa de area e colocan a peza dentro do artefacto. Moi ben, estes Legolar. Queda 1 minuto e medio, aínda queda moito tempo e o están facendo moi ben ambos equipos. Aquí hai nivel, como se nota que xa van 12 edicións de First Lego League Galicia e hai equipos que, bueno, non estuveron en todas, pero casi. Hai Rapzapos deixaron esa peza no foro, intentan levantar a escultura para facer esa estatua que restauran e volven preparar o seu robot para unha nova misión. Queda 1 minuto de partida, aínda dá tempo a moito. Esta partida está moi emocionante. Moita atención. Aí temos a Legolar intentando liberar eses minerais que se liberan, efectivamente, e dirixíndose, chocan aí co silo. Bueno. Collen o robot para preparalo de novo. Quedan un pouco máis de 30 segundos de partida. E aí os amigos de Rapzapos levantan esa mesa completamente. Últimos segundos. E volven de novo o taboleiro. Chocan con esa escultura que queren levantar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Dámoslles un aplauso a Legolar e Rapzapos, que aí estuveron a tope. Un nivelazo, moi ben estes equipos. E xa están aquí a prepararse Janes Innovations e Mega Ribeira Super Lego. Janes Innovations e Mega Ribeira Super Lego se preparan para facer esta terceira partida do xogo do robot. Xa sabemos que empezamos facendo as comprobacións do diseño de todas as pezas do robot que non ocupen máis do espacio reglamentario e despois xa acoplan os accesorios necesarios para comezar pola misión que os equipos desexen. Moita concentración nestes momentos a piques de comezar. Como digo, Mega Ribeira Super Lego e Janes Innovations. Debe ser cuestión de segundos o que lles queda para que poidamos comezar. Mega Ribeira Super Lego están listos, Janes Innovations están listos e imos a la First Lego League. Tempo! Aí, moita sorte, equipos. Son 3 minutos de partida. Janes Innovations empeza facendo o cepillado superficial. Sacan terra por un lado, sacan terra polo outro. E volven a casa. Aí imos, Mega Ribeira Super Lego, Mega Ribeira Super concentrados, porque están cunha concentración extrema para facer ese cepillado superficial e liberar o mapa. Queda aí unha peza por retirar e a retiran, moi ben. Parece que perderon un cacho de robot aí polo medio, pero moi ben, moi ben. E queda moito tempo aínda, 1 minuto 45 segundos, así que estupendo. Estupendo. Aí Janes Innovations consiguen despexar
sacando area e levantando esa peza que cubre esa misión, que é esa operación de salvamento. Queda 1 minuto e medio escaso, pero aínda dá tempo a moita misión, moita arqueoloxía e moito First Lego League Unearth 2026. Aí está viaxando dun lado a outro o robot de Janes Innovations. Queda 1 minutiño de partida, pero aínda dá tempo a moito. Dá tempo a moito. Aí van Mega Ribeira Super Lego preparar o seu robot para unha nova misión. Colocan aí ese accesorio, esa especie de catapulta que teñen posta. E a ver, liberan os minerais, revelan aí esa vivenda completamente e consiguen retirar ese muiño aí. E moi ben, conseguiron retiralo. Quedan 30 segundos, últimos 30 segundos. E parece que estes equipos os van a aproveitar moi ben. Fixádevos, colocan aí como esa especie de canasta, verdade que o diseño de Mega Ribeira Super Lego é espectacular. Aí consiguen liberar a palanca, colocar a peza, levantar a mesa, moi ben. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para Janes Innovations e Mega Ribeira Super Lego. A verdade é que estamos tendo un nivelazo nesta segunda rolda xa. Vese que sempre a primeira é un pouco así máis de quencemento. E na segunda xa os equipos aproveitan porque xa se empeza a vecinar pois este final, non? Esta segunda e a última terceira rolda do xogo do robot. De seguido, despois de que estes árbitros coloquen esta tabuleiro de xogo de novo, resetean todas as pezas e todas as misións, virán ata aquí Robot City, Pobra e Lego Jones, que é o nome oficial, pero me parece que teñen Seabot como nome autodeterminado, digamos, e van vir nun segundiño a prepararse. Sí. Teñen dous nomes, veñen camuflados, Seabot e Lego Jones. Eu teño vos que chamar polo nome oficial, que é Lego Jones, pero vos decide o nome que queirades, que é igual. E chegan tamén Robot City Pobra, que estes veñen preparadas e preparados para todo. E o forte que imos ben de tempo, así que se estes equipos se preparan a continuación, iremos ben de tempo nesta segunda rolda. Sempre pode xurdir algunha historia que nos demore un pouquiño, pero temos que intentar ser puntuais en todas as probas, en todo o programa de First Lego League. Comezamos con esta comprobación de todos os accesorios do robot que teñen que estar dentro do espazo reglamentario. Aí están Robot City Pobra preparándose, Lego Jones preparándose tamén. Aí temos estes Lego Jones que parece que xa están casi listos. O equipo trae unhas gafas chulísimas.
pero os que participan aquí os técnicos non teñen gafas. Eu non sei como van ver sin esas gafas supersónicas, pero bueno, seguro que ven, seguro que se amañan para verse. Sin embargo, aquí Robot City Pobra teñen montado un guirigay tela. Mira aí, collen pezas, poñen, sacan. Xa se están preparando, xa se están preparando. Que veñen Robot City Pobra con tamén accesorios que se descolgan polos laterais da mesa, que é unha cousa ben práctica. Parece que están acabando, teñen que ir rematando de prepararse porque temos que dar comezo a esta partida. Así que aí van. Estamos listos, moi ben, pois temos os equipos listos. Robot City Pobra, Lego Jones, moita sorte e imos aló. First Lego League, tempo. Aí arrancan. Robot City Pobra despexa o mapa e ademais fan o completo da misión de cepillado superficial. Retiran tamén o cepillo. E continúan, van rematar aí con esa viaxe dun taboleiro a outro. Aí pasa o mineiro dun lado a outro. E a ver Lego Jones que misión enfrenta agora. Aí se lanza, parece que tamén vai a por este explorador da mina. Ui, por un nada non pasa dun lado a outro. Pero non se deteñen, aí siguen, acoplan un novo accesorio ao seu robot. Aquí Robot City Pobra, que va moi ben, retiraron esa área, esa operación de salvamento foi completada con éxito. E agora collen, colocan aí unha peza para deixar no taboleiro. E aí van. Aí van, a ver a por que van. Colocan esa peza por aí. Ainda queda 1 minuto e cuarto, 1 minuto e 15 segundos. Hai moito tempo. Están os Lego Jones moi ben completando esa misión da balanza. Queda 1 minuto. Aí van Sibot que fan a proba do silo e esas pezas salen por aí disparadas. Moi ben. Eses Lego Jones. 40 segundos restantes. Últimos 30 segundos. Temos aquí a Cleopatra moi concentrada. Aí. E ollo que empezamos os últimos segundos. Quedan 15 segundos. Rapaces, rapazas, 15 segundos. Volven a intentalo. Volven a intentar esa mesma misión. 5, 4, 3, 2, 1. Tempo. Veña ese aplauso para Robot City Pobra e Lego Jones. E xa temos nestas mesas un A e un B preparándose a los Pentágono y Control T. É importante que os equipos non modifiquen nada do taboleiro de xogo. Teñen que pedirlle aos árbitros que o fagan eles, porque hai certas pezas que son un pouco personalizables segundo a partida e segundo a estrategia de cada equipo. Oh, sí, tráeme regalices. Estes teñen que levar premio. Hombre, si traen regalices, isto é premio automático. Sí, gracias, moitas gracias.
Así sí. Recordade que despois debedes retirar a caixa para fora. Cando acabedes, deixades as caixas fora dos arredores da mesa. Y los pentágonos están listos, muy profesionales. Muy profesionales están. Ay, un minuto, vale. Muy profesionales igual. Si queda un nada, tamén está ben. Van revisar aí unha cousiña. Non vos preocupedes que tedes este tempo para prepararvos. E ademais é que aquí Control Tech aínda non están de todo preparados. Aí o seu adestrador fai unhas últimas señas, uns últimos axustes. A ver, como estamos? Control T, que tal? Preparados? Estades preparados? Moi ben. E aí, estamos ou non estamos? Los pentágonos, estades? Moi ben. Adolfo, aquí estamos. Adolfo é o jefe. Aquí temos todo o mundo listo. Eu creo. Perfecto, pois estamos preparados. Moita sorte a ambos equipos. E imos alá. First Lego League. Tempo! Arrancamos con esta partida de Los Pentágono e Control T. Aí Control T cunha precisión milimétrica. Van resolver todo a toda leche, porque estes van rapidísimo. Aí volven. E moi ben, traen aí a pedra de muiño con eles, que sai disparada. Pero collede de novo. E aí están Los Pentágono tamén con moita precisión, resolvendo este xogo do robot. Desvelaron aí esa proba da mesa. Ese tellado que queda completamente levantado e agora parece que intentan liberar os minerais, pero se lle resistiron un pouquiño. Aquí esta me encanta, esta proba me encanta. Pla, pla, pla. E van saindo dos hilos as pezas que están facendo moi ben aquí estes amigos. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto e medio. Consiguen levantar completamente esta mesa e parece que este robot non para. Teñeno diseñado para resolver moitas misións seguidas. Volven de novo preparalo. Ainda hai moito tempo, rapaces. Ainda vos dá tempo a moito. Aí están axustando de novo. Sae o robot de Los Pentágono. Sécanse o sudor da frente, porque claro, agora hai nervios. Non vos preocupedes, rapaces. Ainda queda 1 minuto, veña. Queda 1 minuto. Ainda dá tempo a moito. Fai o cepillado superficial o robot de Control T, moi ben, e creo que retirou tamén o cepillo, co cal super ben. Aí o robot de Los Pentágono parece que se atascou un pouco no foro, nesa zona central, onde teñen que ir deixando as pezas para sumar puntos. Quedan 30 segundos. Ainda dá tempo a facer algo. Aproveitan eses últimos 30 segundos os Pentágono, lánzanse aí a desvelar o mapa. Colocan parcialmente unha peza e volve a casa. Quedan 15 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Acabouse o tempo. Veña ese aplauso para Control T e Los Pentágono. Ainda vos queda outra partida deste xogo do robot. Xa temos aquí preparándose a Peña Bots e Lego Citos. A ver, Peña Bots, están preparados ou non? Están preparados? Último axuste aí. E Lego Citos parece que sí que están preparados. Sí, estamos preparados. Pois moita sorte a ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo!
Imos moi ben de tempo nesta segunda rolda do xogo do robot. Comezan aquí estes peñabots. Aí, moi ben, colocando esas pezas de desvelar o mapa e ese cepillado superficial moi ben feito. E aí están Legocitos, que sae ese robot o tabuleiro e diríxese a transportar con éxito dun lado a outro, dunha mesa a outra, o explorador da mina. Moi ben, moi ben. Aquí ambos robots en boxes preparándose de novo. E aí van peñabots que tamén transportan dun lado a outro o explorador da mina. Casi consiguen baixar esa palanca, a ver que fan. Ainda queda 1 minuto e medio, que é moito tempo. Collen o robot aí no medio do tabuleiro, pero hai veces que compensa para poder seguir con unha nova misión. Que Legocitos abren a boca de medio metro porque o robot chocou contra o silo. Iso é complicado. Queda 1 minuto, que ainda é moito tempo, rapaces, ainda vos dá tempo a moito, 1 minuto. Están preparándose ambos equipos, lánzase aí o robot, levanta a mesa e queda a mesa ben levantada completamente, moi ben. Volven a boxes e se preparan para outra. A ver... Aí desvelan quen vive aí nesa proba. Quedan 30 segundos. Agora sí que xa empeza a quedar moi pouquiño tempo. 30 segundos. Moito ollo que empeza a rematarse o tempo. Parece que Legocitos quedan aí. E agora quedan 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... 2, 1, tempo. Veña, damoslle un aplauso a peñabots e Legocitos. Ainda vos queda outra partida máis para pechar esa participación no xogo do robot. E xa se están aquí a preparar Montbot e Monte Castelo Bot. Prepárense, pois, Montbot e Monte Castelo Bot. Empezamos a chegarnos ao ecuador desta segunda rolda do xogo do robot desta First League Galicia 2026. Desafío a Nerf. Recordamos que este ano os nosos equipos disfrázanse, convírtense máis ben en arqueólogos e arqueólogas e descubren os misterios do pasado a través destas misións. Están concentrados ambos equipos.
Queda un minutiño para comezar esta partida mentres fan as comprobacións os árbitros. Os pobres de Monbot xa se aburren porque levan preparados, un mogollón de tempo, moi ben. Eso dá vos puntos. No, eso me lo invento yo, pero debería. Porque mirade que lío están montando que non saben nin como poñer as pezas aí. Mima. Ahora sí, listo, veña. Pois agora xa preparan, feitas estas comprobacións, xa preparan o seu robot, aquí os colegas do Monte Castelo Bot, para comezar esta partida do xogo do robot. Pero que traían Adolfo, tardaron, pero que tamén traían aí, tela. Sin embargo, estes, rapidísimos. Pois aí están, últimos axustes. Estes tamén veñen con estes colgadores que na terceira partida eu mango algún, pero fijo. Son chulísimos. Teñen aquí uns accesorios para colgar estes gadgets que incorporan ao robot, que están estupendos. Están comprobando que non se saia ese robot das marcas reglamentarias. E estamos comprobando aí unha última cousa. Esa a mí me encanta. Esta a mí o do silo é das que máis me gustan. Esta e a da escultura son as que máis me molan. Esta por fuerza bruta, a verdad, eso mola. E a outra porque é espectacular. De repente, a escultura sube así, é impresionante. A ver, que? Estamos ou non estamos? Eu sigo que realizo. Estes non acaban. Comproban aí esa especie de reliquia que parece un diamante. Eu creo que estes son un pouco flipaos. Se piensan que van a hacer todo, tienen que mirar todo, igual despois, non sei. A ver. Teñome que meter con eles. Isto é así. A ver. Comproban aí, non, que é verdade, que hai veces que dunha partida a outra pode quedar algo un pouco desaxustado. Está ben botarlle un ollo. Están comprobando ese artefacto que está debaixo do explorador da mina, que moi pouca xente é capaz de sacar, pero non se pode desmontar ese trebello que hai ao redor. É delicado. O resto parece que está listo. A ver, están comprobando que falta aí unha peza. Traen aquí un modelo. Eu creo que como vamos tarde podía durar menos esta partida, non? Non convence. Venga, non, 3 minutos. Todas as partidas teñen que durar 3 minutos. Colocamos ese artefacto aí dentro. Imos sustituir esta peza, temos algunha máis preparada por se acaso pasan cousas como esta. Que aquí... Están revisando aí que hai unha peza, parece.
Bueno, pois nada, pois ahora facendo arqueoloxía de verdad. Hai que sacar esa peza de aí. Sustituímos pola outra. Están comprobando que está correctamente colocada. Nos falta aí o explorador da mina. Aí se sube. Bueno, pode pasar, efectivamente. Agora a última comprobación. Falta o artefacto. Mima, que máis pode faltar? Eu non sei. Co ben diseñadas que están estas pezas, porque non sei se o sabedes, pero estas pezas en Lego as diseña unha rapaza de Ferrol, que estudiou en Ferrol. Isto é unha curiosidade que eu non tiña nin idea. Está en Copenhague e é a que diseña estas pezas. Pero sí, co cal teñen que estar perfectas. Aí, estamos preparados, pois moita sorte a ambos equipos. Imos a la First Lego League. Tempo! Aí arrancan ambos equipos. Aquí Monte Castelo Bot leva os minerais con eles. Deixanos aí a un lado. Están moi ben organizadiños. Monbot vai facer a miña favorita. Aí levantan... Ai, casi. Levantan a escultura. Sin embargo, Monte Castelo Bot conseguiu aí levantar esa mesa completamente. Aquí hai moito nivel, Aquí hai moito nivel. Sae de novo o de Monbot, fai o cepillado superficial pa un lado, po outro. Parece que non van coller agora o cepillo. O que van facer é desvelar o mapa. Colocan completamente esa peza. Ai, volveselles un pouco atrás. Pero sí que consiguen retirar esa parte de mapa. Queda 1 minuto e medio, ainda queda moito tempo. Aí están ambos equipos preparando rebots de novo para sair o campo de excavación. Están Monte Castelo Bot con ese cepillado. Consiguen cepillar un lado, non o outro, pero retiran o cepillo e desvelan o mapa tamén. Por nada non conseguiron esa outra peza. Queda 1 minuto. Muita atención que queda 1 minuto. E aí están Monbot, que consiguen baixar esa palanca e retiran o robot. Sai o robot de Monte Castelo Bot. Deixan todas as pezas no foro, que eso dá moitos puntos, eso está moi ben. Boa estrategia. E levan aí a bandeira, que a teñen que colocar nese punto en concreto. Pero primeiro, últimos 30 segundos. Mi madriña, saiu a toda máquina o explorador da mina, tanto que caeu. E aí estamos, suben a escultura, quedoulles un pouco como o Ecce Homo este que restaurou a señora Dalá, pero bueno, ben, non está mal. E xa encaramos a recta final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Forte ese aplauso para Monbot e Monte Castelo Bot. Imos rápido xa con Peña Vera e Maker Vision Lab, que tuvemos aí que facer uns axustes na outra mesa e os tivemos aquí esperando. Estamos listos aquí. Estamos preparados, pois imos. First Lego League. Tempo! Aquí tiveron Peña Vera e Maker Vision Lab un pouquiño de tempo para prepararse, un pouquiño máis de feito. Aí lanzan esas pezas do silo, como mola, esa casi chegou ao outro lado.
liberan os minerais e volve ese robot a casa. Teñen que agardar a que chegue a casa de novo completamente para poder retiralo, senón pónselles esa penalización de precisión, xa sabedes. Ainda queda moito tempo. Van aquí os peñabots facer ese cepillado superficial e cunha precisión milimétrica sacan o cepillo tamén. E agora irán aí a revelar o mapa, parece. Queda aí un pouco, pero aí van. Casi o retiran completamente, queda 1 minuto e medio, ainda é moito tempo. Sin embargo, estas outras dúas pezas colócanas ben. Perden esa peciña. E a ver, Maker Vision Lab, que misión encara agora. Queda 1 minuto. Queda 1 minuto. Quedaron un pouco fora de sitio para facer esa desvelado do mapa. Aí vamos, últimos 30 segundos. Aí siguen aproveitando estes últimos segundos ambos equipos. Oito, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo, damoslle un aplauso a Peña Vera e Maker Vision Lab. E xa imos preparar as outras mesas para que participen os Terra Explorer e las Acacias Booster. Aí vamos, despois deste axuste que tuvemos que facer aquí desa misión do explorador da mina, están os árbitros rapidamente comprobando que se resetea todo para comezar de novo con estes dous equipos, Terra Explorers e las Acacias Booster. Terra Explorers xa se están preparando. Aí. E xa van pasar por aquí las Acacias Booster a prepararse. Ahora a tope, chicas. Xa veredes que agora moi ben. Estamos, sí, polo ecuador desta segunda rolda do xogo do robot. Ainda nos queda moito xogo do robot por aquí en First Lego League Galicia 2026. Comezamos de novo coa comprobación de todas as pezas que compoñen o arsenal neste caso de las Acacias Booster. Comproban as medidas que de sobra ben, eu creo. Aí. E agora xa se preparan para comezar. Facemos esperar un pouco aquí a Terra Explorers, pero non pasa nada, que tamén lle sirve para concentrarse. Moi ben, pois temos preparadas a las Acacias Booster e Terra Explorer. Moita sorte a ambos equipos. Imos alá.
First Lego League. Tempo. Arrancan eses robots. Aí desvelan quen vive nese xacemento arqueolóxico os Terra Explorers, dándolle a volta a ese taboleiro. Colocan outro accesorio. Parece que se lle resiste un pouco o inicio aquí a las Acacias Booster, pero van remontar rapidísimamente seguro. Aí van. Perfecto ese... Aí, moi ben. Sacaron esas dúas pezas do cepillado superficial e continúan. Aquí, hai veces que se nos resiste algún accesorio e hai que sair adiante como se desexe. Ainda quedan 1 minuto 50, o sea que ainda hai moito tempo. Saen aquí como esta especie de platillo volante, baixan a balanza e chega o robot ao outro lado da mesa de xogo. Minuto e medio, 1 minuto 20, ainda queda, é moito tempo. Ainda queda 1 minuto para estas partidas. A medida que vai correndo o tempo, os equipos concéntranse un pouquiño máis e póñense un pouquiño máis nerviosos. Isto é así, é normal, pero ainda queda. 50 segundos ainda quedan tempo a moito, axustan este robot aquí, Terra Explorers, e lánzanse. Aí van. Van a por esta misión do cepillado superficial. Non puideron sacar o cepillo, pero fixeron moi ben, retiraron un lado e outro. E encaramos así os últimos 30 segundos destas partidas do xogo do robot. Quedan 30 segundos. Aí vamos desvelar o mapa. Moven a primeira peza. Casi completamente, parece que se queda aí. Vaya, quedouse aí por nada. Últimos 15 segundos. Preparan las Acacias Booster a todo meter ese robot de novo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo. Veña ese aplauso para Terra Explorers en las Acacias Booster. Ainda lles queda outra partida antes de despedirse deste xogo do robot. E agora xa dan paso a Equipo Carballo e Safe Bots. Aquí temos a Safe Bots cumplindo toda a normativa de PRL. Moi ben, aí como tiene que ser. Van seguros, cascos, non todas levan casco, pero bueno, non pasa nada. Vale igual. Depende de se hai moita cabeza que protexer ou non tamén, claro. Se non vai levar cascos todo o mundo. A ver. Están aquí casi preparados. Parece que estamos agardando uns segundiños por este Equipo Carballo, que casi están listos. Ah, non teñen máis accesorios estes. Van con eso, aí a tope xa. Moi ben, moi ben, moi ben. Diseño optimizado. Hai un par de accesorios e xa está. Cuidado que esa peza... Uepa! Casi se vai. Que? Estades preparados? Sí? Momentiño. Aí, eso. A verdade é que sí, que poden axustar. Perfecto, pois os temos preparados. Moita sorte a ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo! Van directos a polo silo. Pla, pla. Disparan aí esas dúas pezas moi ben. Liberan un proyectil mineral desa excavación. Aquí os do Equipo Carballo. E as Safe Bots parece que querían retirar esa área que a retiraron. Ben, bueno, ben, eso está ben. Volven a intentar liberar aí, mi madriña, romper o noso silo. Aquí estou de Equipo Carballo. E axustan de novo o robot para volver salir. A verdade é que as Safe Bots escolleron un nome perfecto. Vos seguras.
No, pero é importante, é importante. E na arqueoloxía ainda máis. Este quedou aí que non sabía para onde iba, pero bueno, volven aí coller o robot. E aí van de novo, a ver a que misión van facer. Van a intentar revelar aí a mesa da comida. No, parece que dá volta. Dá un golpe contra a mesa. Bueno, nada safe. Nada safe aquí o equipo Carballo. Pero bueno, quédanos 1 minuto e 10. Ainda poden facer moita cousa. E casi desvelan esa mesa por completo. E a ver para onde van. Quedou no foro. Quedou encallado aí no foro. Quedan 55 segundos. Que xa son 45. Aquí o equipo Carballo volve coller o robot. A ver que misión van facer agora. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo. Veña, un aplauso para SafeBots e equipo Carballo. Ainda vos queda outra partida máis. Preparadevos para esa participación na terceira rolda. E aquí xa temos preparados, estánse preparando Arqueort e Electric, que creo que igual xa están preparados. Adolfo, están ou non están? Eu sempre espero a que me diga Adolfo, porque é aquí o que manda. Pero é que aquí vexo moita rapidez. Perfecto. Pois temos preparadas e preparados Arqueort e Electric. Moita sorte a ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo! Eu cada vez escoito menos a bocina, pero bueno, está aí esa bocina que dá o inicio e aí se lanzan estes robots a esta exploración arqueolóxica. Aí os Electric que casi consiguen sacar o cepillo que retira esa área. Aquí está os Arqueort, claro, profesionales da arqueoloxía, fixeron todo a toda máquina. Parece que van deixar aí pezas no foro, sabemos que eso tamén puntúa, deixar esas pezas aí. E agora colocan esa bandeira que teñen que deixar moi ben, que deixan xusto no sitio onde a teñen que deixar. E os Electric tamén colleron unha das bandeiras, a ver se son quen de colocala onde ten que ir. Moi ben. E aí siguen. Ainda queda 1 minuto e medio, que é moito tempo. Ou sexa que os equipos andan diseñando aí estrategia. Aí están os Electric con esa peza que retiraron para desvelar o mapa que queren deixar aí no foro. E collen o robot para enfrontar a nova misión. Liberan os minerais aquí os Arqueort. Desvelan quen vive aí. Queda 1 minuto. Moi ben. Están embalados aquí os colegas arqueólogos. Aí van. E os Electric aí van de novo. E por uns milímetros quedáronse a punto, pero bueno, liberaron aí casi todos, quedou unha peza desas pezas minerais e casi collen a pedra de muiño. Quedan 30 segundos. Moito ollo, que quedan 30 segundos. Últimos 15 segundos. Aproveitan aquí o límite, sacando esas pezas do silo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo. Veña ese aplauso para Arqueort e Electric. Quedanos 5 partidas
para rematar esta segunda rolda do xogo do robot, 5 partidas. E aquí xa temos en preparación a Monte Castelo Littlebot e Mega Builder Team. Aquí teñen Monte Castelo Littlebot, un robot, eu creo que este tiña que ter o premio robot máis cookie, super cookie, este así. E se están preparando aí Mega Builder Team tamén. Eso aí, hai unhas pezas que poden axustar lixeiramente aí a inclinación para poder enganchala e retirar esa peza do mapa segundo o deseño do seu robot. Veña, concentración. Aquí os Monte Castelo Littlebot xa están preparados, Mega Builder Team está acabando de prepararse. Mega Builder Team están listos tamén, Monte Castelo Littlebot preparados, moita sorte e imos con eso de First Lego League. Tempo! Arrancan estes robots. Aquí Monte Castelo Littlebot parece que vai desvelar o mapa. Resístese aí un pouquiño, colleno. Tamén se resiste o de Mega Builder, pero non se deteñen, volvense preparar. Aí sae. Moven esa peza aquí os Monte Castelo Littlebot correctamente e diríxense a conducir con éxito ese explorador da mina dun lado a outro, dunha mesa a outra, en misión colaborativa. Moi ben, baixan esa peza tamén e consiguen abrir esa pestana e o robot volve de novo a casa. Moi ben, moi ben. Monte Castelo Littlebot vai moi ben. Mega Builder, aí están, que van a por outra misión. Perfecto, deixan aí a bandeira dentro da canasta e rapidamente volve sair o robot dun lado a outro para preparalo de novo. Aí vai Monte Castelo con ese garfio para levantar a mesa, que casi, porque pouquiño non consigue levantar a mesa. Moi pouquiño lles faltou. Mega Builder colle a pedra de muiño. Moi ben, consigue retirala. Parece que se atasca un pouquiño o robot, pero acaba vindo. Moi ben, Mega Builder. Aí van. Quedan 45 segundos. E xa me despistei ca emoción da partida. Me despistei do tempo. Pero bueno, ainda queda. Últimos 30 segundos. Hai Mega Builder que ven co club de fans e cun megáfono, pero non hai megáfono, ainda que sona como tal. Últimos segundos para Monte Castelo Littlebot e Mega Builder nesta segunda partida do xogo do robot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veñas aplauso para Monte Castelo Littlebot e Mega Builder Team. E xa se están preparando nestas mesas las Acacias Bot e Kraken Girls.
Las acacias bot están preparadas e tamén Kraken Girls, así que imos a la moita sorte a ambos equipos e First Lego League. Tempo. Aí arrancan estas Kraken Girls moi ben, facendo esas dúas misións casi ao mesmo tempo, desvelando o mapa e facendo ese cepillado superficial. Non retiraron o cepillo, pero conseguiron mover esas dúas pezas con éxito. Aí van. Lánzanse las acacias bot a levantar, parece que queren levantar esa mesa. Volve de novo aí o robot. Ainda queda moito tempo, esta partida está empezando, o sea que non vos preocupedes, que ainda queda moito. 1 minuto e medio largo ainda queda. Aquí las acacias bot fan esa misión do cepillado superficial. Aí Kraken Girls levantan a escultura e teñen que coller o robot para continuar. Queda 1 minuto 15 segundos. Ainda queda tempo. Rapazas, moito ánimo. Moi ben, liberan eses minerais e danlle a volta a esa mesa aquí as Kraken Girls. Moi guai. E se preparan aí, poñen a peza de Unearth. Aí vai de novo ese robot. Epa. Rectifican rapidamente. Últimos 50 segundos. Aí las acacias bot están facendo ese rescate. Consiguen quitar a area. Quédase aí un pouco atascado aquí. Últimos 30 segundos. Que as Kraken Girls non conseguiron facer a proba do silo, pero non se deteñen, elas siguen como ten que ser. Quedan 15 segundiños. Xa queda moi pouquiño tempo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veñas aplauso para Kraken Girls e las acacias bot. Ainda vos queda outra partida para pechar a vosa participación neste xogo do robot. Moito ánimo. E se tiñamos as Kraken Girls, agora temos o Team Kraken. Kraken Boys, un pouco, poderían ser tamén, que xa se están preparando. E xunto con este Team Kraken, Naturalaxe se prepara tamén, que xa veñen moi animados, moi animadas como ten que ser. Aí, animando a tope. E xa se están preparando para participar por segunda vez neste xogo do robot, nesta segunda rolda do xogo do robot. A ver si temos preparados aquí o Team Kraken e Naturalaxe para comezar. Naturalaxe, estamos todos preparados. Team Kraken, Naturalaxe, moita sorte a ambos equipos. E imos a la First Lego League. Tempo! Moi ben, Naturalaxe consiguen facer ese cepillado superficial e retirar o cepillo, pero colleron o robot antes de que chegara completamente a súa zona. Iso é moi importante.
Aquí están o Team Kraken facendo esas dúas misións casi ao mesmo tempo. Moi ben. E volven. E volven a casa. Naturalaxe colle o seu robot de novo e o preparan para outra misión. Aí vai. Moito ollo. O Team Kraken vai a todo meter, mi madriña querida. Que ter moito cuidado. Intentan aí liberar o mapa. E chocan aí cunha das pezas do foro. Queda 1 minuto e medio para estes equipos. 1 minuto e medio. Aí intenta de novo Naturalaxe facer esa peza de desvelar o mapa. Aí o Team Kraken está embalado, vai moi ben. Veña, aí pasan o explorador da mina dun lado ao outro. Moi ben, rapaces, quedan 1 minutiño, queda 1 minuto. E aí van de novo, Team Kraken vai a tope, Naturalaxe vai pouco a pouco, pero vai intentando aí de novo superar esa misión. E agora, a ver, últimos 30 segundos. Ten que estar completamente aí. Agora xa pode coller, moi ben. Últimos 30 segundos. E aí vamos. Agora xa non queda moito. Quedan 15 segundiños. Aí van 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Moi ben. Forte ese aplauso para Team Kraken e Naturalaxe. Estuveron ata o final aí pelexando para superar o maior número de misións posibles. E agora xa temos aquí preparados, ou casi preparados, a Hackzapos e Brain Builders. Están aí acabando de prepararse. Adolfo, aquí temos unha dúbida técnica. Aí mellor na zona de fora. Temos Brain Builders preparados, Hackzapos preparados, moita sorte a ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo! Aí se lanza o robot de Hackzapos. Consiguen retirar ese artefacto. Quédalles aí un pouco a medio camiño, pero moi ben, conseguiron retiralo, que eso é moi difícil. E aquí están Brain Builders tamén colocando ese braciño chulo. Bueno, Hackzapos van lanzaos. Conseguiron facer o cepillado superficial, conseguiron desvelar o mapa. Moi ben. E a ver agora, aquí Brain Builders, que van a por esas misións tamén. Conseguiron desvelar un pouquiño ese cepillado superficial. Non o mapa, pero aí van seguir turrando. Aí os Hackzapos lánzanse de novo. Cazaron o explorador da mina. E queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto e medio. Ainda queda tempo. Aquí os Brain Builders poñendo a programación no robot. Lánzanse. A ver a por que misión van. Van a casa. Colocan ya a roda. Parece que van ir polo silo. E queda 1 minuto. Anda hai moito tempo. Aí van polo silo. Sai unha peza. Saen 2 pezas. Moi ben. 50 segundos. Veña. A ver se consiguen que saia outra peza máis.
Ole, conseguiron aí esa terceira peza e os Hackzapos siguen aproveitando, van aí unha, dúas pezas saíron do silo e quedan 30 segundos. Brain Builders, que non sei se van a intentar facer algunha misión máis ou non. Os Hackzapos levantan a estatua e deixan todas as pezas no foro. Isto está moi ben, moi ben, moi ben. Non ocultan a súa emoción, aínda que quedan 10 segundos, aquí ambos equipos xa está, xa teñen todo o peixe vendido. Moi ben. Pois aí estamos, 3, 2, 1, tempo e aplauso para Hackzapos, Brain Builders, que o fixeron moi ben. Estes equipos, este ano temos un nivelazo en First Lego League Galicia. E imos pola última partida desta segunda rolda do xogo do robot. A verdade é que está pasándose o tempo a toda máquina. Porque xa despois nos queda a terceira rolda do xogo do robot e xa, polo menos aquí se acabou. Pararemos para comer, despois pola tarde temos a entrega de premios. Tamén están as presentacións dos proxectos de innovación, que vos convidamos a todos os espectadores a acudir a ver esas presentacións que son moi interesantes. Pero aquí no pabellón quédanos isto. Ainda queda a terceira. Sí, sí, sí. Pero é pouco, Adolfo, xa casi non queda nada. Isto vai a toda leche. Pois aquí se preparan estes equipos, Mega Lego Pobra e Legotrónicas. A ver, Legotrónicas están, parece que están ready. Es que aquí Mega Lego Pobra están axustando esa peciña que poden decidir eles como a queren poñer antes de comezar. E eu creo que estes xa están. Onde temos a Adolfo? Adolfo, eu creo que aquí estes están preparados de todo. Estamos? Sí? Perfecto, pois imos aló, moita sorte e First Lego League. Tempo. Empezan aquí Mega Lego Pobra con este cepillado superficial que consiguen sacar o cepillo e aproveitan para intentar desvelar o mapa. Volvelles o robot á mesa. Teñen aquí un tinglado montado tela. E aí van Legotrónicas. Aquí Mega Lego Pobra volve a intentar. Ah, non, pasa de largo, vai facer o do explorador da mina, pero parece que o robot se queda aí pensando. Quedouse pensando, sí. Legotrónicas están aí co salvamento, volven a casa. Bueno, veña, non hai tempo que perder. Queda 1 minuto e medio longo, ou seja que ainda hai tempo para moita misión. Aí van intentar facer o salvamento. Conseguen deixar a peza, moi ben. Aquí os Mega Lego Pobra prepáranse de novo para sair. As Legotrónicas volven a casa, queda 1 minuto. Están moi ben organizadas Legotrónicas, son moi rápidas aí cambiando esas pezas. Aí van de novo. E diríxense a intentar rescatar esa pedra de muiño cun pouquiño de desviación, ou seja, que non son capaces. E aquí Mega Lego Pobra tamén colle o robot. Quedan uns 30 segundos aproximadamente de partida.
que sin dúbida estes equipos ben se ve que os van a intentar aproveitar. Últimos 15 segundos. Aí están as legotrónicas petando no silo para que saia todo e quedan 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Forte o aplauso para Mega Lego Pobra e Legotrónicas. Facemos un descansiño de 20 minutos, volvemos a 1:10 aquí co xogo do robot, que non está mal. E volvemos de seguido con esta terceira e última rolda do xogo do robot.
para participar nesta terceira rolda do xogo do robot e despedirse do xogo do robot. Esta é a última partida que van xogar os equipos. Temos, pois, a Monte Castelo Bot e Maker Vision Lab preparados. Moita sorte a ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Quedan 1 minuto. Impecable aí o robot de Monte Castelo Bot. Sigue facendo aí o rescate. Moi ben. Quedan 50 segundos. E os amigos de Maker Vision Lab aí están facendo esa limpeza en superficie desa excavación particular de Lego League. Quedan 30 segundos. Conducen o explorador da mina dun lado a outro e consiguen sacar o artefacto. Levantan a estatua, completan así esa restauración e quedan 12 segundos, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, un tempo. Un forte aplauso para Monte Castelo Bot e Maker Vision Lab, que se despiden deste xeito do xogo do robot. Moi ben. E xa temos aquí preparados, creo, a las acacias Booster e Monbot. Perfecto, están preparados. Moita sorte a ambos equipos. Imos a la First Lego League. Tempo. Comenzamos con bo ritmo esta partida. Monbot pasan o explorador dun lado para outro e parece que van levantar aí a estatua, que consiguen levantar con moita precisión. Las acacias Booster collen o robot e prepáranse para outra misión. Aí se lanza este robot a facer o rescate. Por un pouquiño non chega a retirar esa capa de area que aí está, que está aí enriba, e Monbot están facendo ese desvelado do mapa con moita precisión tamén. E queda 1 minuto e medio. Pequeno choque aquí do robot de las acacias Booster, pero xa lle acoplan unha carcasa especial. Parece que van a facer o explorador da mina, parece. No, sí, parece que sí, parece que sí. Por un pouquiño. Discuten a ver cal é a mellor estrategia. E queda 1 minuto. Aí vai Monbot. Baixa a palanca. E con moito cuidado
collen o robot de novo. Destes Monbot por un pouquiño de nada non consiguen liberar os minerais desa mina. Quedan 30 segundos. Ai, parece que de novo se resiste esa liberación dos minerais. Unha pena. Pero non se deteñen, que siguen aí intentando. 15 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese aplauso para las Acacias Booster e Monbot. Esta é a súa terceira partida do xogo do robot. Estamos na terceira rolda do xogo do robot de First Lego League Galicia 2026. Preparándose xa aquí Terra Explorers e de seguido chegarán as Safe Bots. Ainda están recolocando todas as pezas para poder dar a benvida. Xa veñen aí as Safe Bots. Temos aquí en preparación a Terra Explorers e Safe Bots. Perfecto, pois temos listos a ambos equipos. Imos alá. First Lego League. Tempo. Aí arrancan estes robots. Aquí os Terra Explorers desvelan esa vivenda que hai que darlle volta a esa plataforma. Colocan o seu robot de novo. E as Safe Bots collen o robot e enfocan, enfilan de novo aí outra misión. Aí os Terra Explorers conseguiron levantar esa plataforma con éxito, aínda queda 1 minuto e medio. Aí vai de novo este robot que levanta a palanca. Queda 1 minuto. As Safe Bots seguras. Eu son fan delas. Seguras e tranquilas, como tiene que ser. Que máis dá? Aí vai. Quedan 45 segundos. Aí están os Terra Explorers intentando aproveitar ata o último momento. Concentraos. E aí van. 30 segundos. Aí vai ese cepillado superficial que consiguen facer moi ben. 20 segundos. E aí van desvelar o mapa.
Moven esa peza, casi consiguen cazar esa outra que se lle resistía aí. E quedan 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Dámoslles un aplauso a SafeBots e Terra Explorers, que se despiden así deste xogo do robot de First Lego League Galicia 2026. E xa temos aquí en preparación a Las Acacias Bot e Monte Castelo Little Bot, que van participar de seguido neste xogo do robot. Están aí facendo as pertinentes comprobacións antes de poder dar comezo á partida. Perfecto, pois temos preparados ambos equipos, moita sorte. Imos a la First Lego League. Tempo! Aí vai disparado Las Acacias Bot. Consiguen sacar desa peza, pero non levarse consigo esa pedra de muiño das primeiras misións. Aí vai Monte Castelo Little Bot preparándose para unha nova misión. Van a intentar desvelar o mapa. Moven unha peza. Moi ben. Quedouse aí atascadiño, pero aínda queda moito tempo, que aínda queda 1 minuto 45 segundos. Aínda tendes moito tempo. Aí vamos. Aquí o robot vai dun lado para outro, colocan os accesorios necesarios para resolver unha nova misión. Queda 1 minuto e 20 segundos. Ese cepillado superficial que fan moi ben e consiguen retirar o cepillo incluso. E o levan para atrás. E agora intentan aquí desvelar o mapa. Casi por 1 milímetro non colleu a peza. Este robot de Las Acacias Bot foi un nada. Volven a intentar. Ou non, pasan directamente á seguinte misión. Últimos 40 segundos. Quedan 30 segundos de partida. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para Las Acacias Bot e Monte Castelo Little Bot. Creo que imos un pouco acelerados. Entón é normal que os equipos aínda non estean preparados. Mellor así. Mellor que sobre o tempo e non que falte.
Aí veñen Peñavera, que se van preparar para participar. Eu creo que é a primeira vez en 12 anos de First Lego League que imos adiantados de tempo no xogo do robot. Verdad? Non sei, pero... así, pero moi ben, moi ben. Algo para celebrar. Sí, se nos despega aquí un poquinho isto. Pero bueno, é así. É a emoción. Emoción do momento. Prepáranse Peñavera e Mega Builder Team para participar de seguido neste xogo do robot. Primeiro comprobamos todas as pezas dese robot e despois xa se prepararán para comenzar cas misións. Perfecto, pois temos listos a Peñavera e Mega Builder Team. Moita sorte e vamos a la First Lego League. Tempo. Aí se lanzan os equipos. Mega Builder pasa aí tamén cunha voltereta o explorador da mina dun lado ao outro. E Peñavera baixa así con moita precisión esa palanca. Bueno, aí está Mega Builder intentando rescatar ese cepillo e desvelar o mapa. Levan a peza do mapa perfecta, aí vai. E aínda lles queda moito tempo. Veña. Aí vai Peñavera intentando tamén esa misión do mapa que por un chisco non consiguen superar. Sin embargo, parece que sí que van conseguir retirar esa peza. Aí van. Mega Builder lánzase polos minerais que consiguen liberar e consiguen tamén darlle a volta a ese taboleiro e coller a pedra de muño. Moi ben, isto está moi ben. Chocan aí, pero estes talles igual que fixeron moitos puntos todos. Moi ben, quedan 55 segundos, aínda queda moito tempo. Os colegas de Peñavera conseguiron pasar o explorador tamén dun lado ao outro. Moito ollo. Que o tempo corre e xa son cuestión de segundos. Quedan uns 30 segundos aproximadamente. Aí está o correcaminos dos 30 segundos. Os equipos intentan afinar a súa estrategia. E van a intentar Mega Builder. Quedan 15 segundos. 10, 9, 8, 7...
6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Damoslle un aplauso a Peña Vera e Mega Builder Team. E de seguido xa temos aquí preparados a Electric e o equipo Carballo, que van participar de novo neste xogo do robot. Eu creo que aquí xa están preparados. Estamos aquí, Electric, estades preparados? Sí, estamos preparados. Vamos allá. Pois moita sorte e first, Lego League. Aí salen os robots. Aquí os Electric por un nada non conseguiron facer que pasase dun lado a outro ese explorador da mina, por un nada. E o equipo Carballo aí vai, axustando aí os pistóns e os accesorios para sacar a maior puntuación posible. Moi ben aquí Electric, que conseguiron facer ese cepillado superficial e levarse o cepillo con eles, instrumento fundamental na disciplina arqueolóxica. Equipo Carballo dalle a volta a esa vivenda, vemos quen vive aí e continúan. Pouco éxito aquí para Electric para desvelar o mapa. Teñen que agardar a que o robot chegue a casa para poder collelo, senón serán penalizados. Xa o sabemos, pero a veces a emoción nos pode. Liberan os minerais os do equipo Carballo e collen o robot de novo. Aí están facendo a operación de rescate os de Electric, moi ben, rapidamente ademais, que tamén é importante. E aí se preparan de novo. Ole, consiguen levantar a distancia esa estatua, moi ben aquí Electric, e o equipo Carballo aí sigue con ese robot un pouco agresivo, porque anda turrando aí por donde pasa, pla, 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 pero está ben, eso tamén está ben, a ver se consiguen arrepañar algún punto máis. Quedan 45 segundos, aquí os Electric fan voar polos aires, a pedra de muiño, desvelan a mesa. E a emoción. Quedan 30 segundos. Descolocáronnos aí un pouquiño o silo, pero os árbitros rapidamente recolocan. Veña que quedan 20. Moita atención. 13, 12, 11... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Un aplauso para Electric e equipo Carballo, parabéns. Aí está, do último momento pelexando por eses puntos. Pase o que pase, moi ben. E xa temos aquí en preparación as amigas de Legotrónicas, que están aí sacando todo o trebello canto teñen para poñelo en riba da mesa e comprobar que cumplen estas normas con respecto ao robot e os accesorios. Os árbitros resetean esta mesa e daremos benvida en nada a Naturalaxe, que se prepararán en canto nos indiquen. Aí veñen Naturalaxe a prepararse. Aí está axustando esas misións, alistando os seus robots. Naturalaxe e Legotrónicas.
Aí ven Manji quitarme o sitio, pero bueno, normal. Claro, por aí ve moita xente. Xa casi están preparadas, preparados. Así que a ver. Sí, moi ben, pois temos os equipos preparados. Moita sorte Naturalaxe, moita sorte Legotrónicas. E imos aló, First Lego League, tempo! Saen ao ataque estes robots. A ver a por que van aquí estas Legotrónicas. Parece que se desaxustou aí un momentiño. Aí están. Pasan a siguiente misión, queda 1 minuto 40 segundos, ainda é moito tempo, 1 minuto e 40 segundos, moito tempo. Aí está Naturalaxe desvelando ese mapa, levan con eles esa peza do mapa, moi ben. E aí, ai, por que pouquiño non consiguen Legotrónicas sacar esa peza. Saen de novo estes robots. Aquí algo pasa con este robot. Nótase a frustración. Queda 1 minuto. E aí fan pasar dun lado a outro explorador da mina. Eso está moi ben. Perfecto. Siguen aí estas Legotrónicas a toda pastilla intentando cambiar, adaptar ese robot para aproveitar os últimos 30 segundos. Últimos 30 segundos. ...15 segundos, volven a intentar esta misión. E por un pouquiño, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para Naturalaxe e Legotrónicas. Despídense así do xogo do robot estes dous equipos e abren paso para que cheguen Kraken Girls e Brain Builders, que van participar a continuación. Que xa temos esta preparación moi avanzada polo que vexo, ou seja que va moi ben. Aí están as Kraken Girls que nos visitan desde Avilés e que o van facer moi ben seguro, así como os nosos Brain Builders que xa están aí ready, máis que preparados. Estamos moi ben, pois temos ambos equipos preparados. Imos alá, moita sorte. First Lego League. Aí, co momento da emoción, se nos olvida que o robot ten que estar completamente na casa de novo para volvelo coller, senón son penalizados. Aí quitan esa capa de area dese rescate
esa operación de salvamento. Deixan esas bandeiras no oco correspondente. Ainda queda 1 minuto e 50 segundos para estas Kraken Girls e Brain Builders. Aí van os Brain Builders a arrancar ese robot que se dirixe a operación de desvelar o mapa. Conseguiu facer ese cepillado superficial, non desvelar de todo o mapa, pero moi ben. E aí van as Kraken Girls super concentradas de novo a lanzarse a aventura. A por que misión irán? A intentar levantar a estatua, aí vai. Conseguirono. Aí está, levantaron a estatua, fixeron esa restauración arqueolóxica. Moi ben. E están facendo ese rescate, ese salvamento marítimo, digamos. Esa pesca. Ollo que quedan 50 segundos. E os van a aproveitar, estes Brain Builders e Kraken Girls van os aproveitar. Aquí van os Brain Builders polo silo, que dispara esas pezas, eses proyectís. Últimos 30 segundos. Últimos 20 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo para as Kraken Girls e Brain Builders. Veñas, aplauso para eles. E estamos achegándonos ao ecuador desta terceira rolda do xogo do robot. Xa non nos queda casi nada, metade de equipos por participar e, por tanto, tamén por despedirse deste xogo do robot. Agora é o turno de Mega Lego Pobra e Hackzapos. Equipos que xa levan moitos anos participando en FES Lego League. E que o van dar todo. A ver, aquí están acabando de prepararse estes Hackzapos e Mega Lego Pobra. Están comprobando a montaxe de algunhas das misións. Parece que está correcto. A ver que nos din se están preparados. Estamos preparados. Aí estamos, así que imos a la moita sorte. E First Lego League. Tempo. Comezan a surcar estes tabuleiros arqueolóxicos de First Lego League Unearth, deste desafío deste ano os robots. Mega Lego Pobra rectifica aí a posición do seu robot, pero non pasa nada porque isto acaba de comezar. Aí están os Hackzapos facendo das súas, sacando esa peza para desvelar o mapa. E aí van a operación de salvamento e deixan esa peza no seu sitio moi ben, tranquilamente, silenciosamente, pero están resolvendo o tema, moi ben. A ver,
Megalego Pobra prepárase de novo e de seguido irá por outro desafío. Aquí Hackzapos facendo a pesca, moi ben, é unha das misións difíciles e a encararon con solvencia. Aí vamos pola Pedra do Muiño, moi ben. Danlle a volta tamén a mesa e volven ao seu sitio, moi ben aquí Hackzapos. Queda un minuto. Ainda dá tempo a moita misión nun minuto. Moito tempo, ainda hai marxen. A ver, aí Megalego Pobra encallou un pouco ese robot e Hackzapos tamén están rectificando. Ainda lles quedan 40 segundos. Veña, 30 segundos. E vemos como se diseña, se rediseña a estrategia unha outra vez. Os Hackzapos a golpe limpo con ese silo que escupe as pezas. Quedan 15 segundos. Cinco, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese aplauso para Megalego Pobra e Hackzapos. Xa vos digo, como estamos con esta cousa inaudita de ir con tempo, pois ainda non temos aquí os equipos, pero de seguido chegarán os seguintes equipos en participar, que son Arqueorte e Guillerme Brown, que como todos os demais xa levan 2 roldas ás súas costas deste xogo do robot e ainda lles queda unha partida máis, unha última oportunidade de sumar puntos neste xogo do robot. Evidentemente, os que teñen ese espírito máis competitivo, o xogo do robot, lles pode, pero en First Lego League valóranse moitas cousas, non só o que acontece aquí, sino a aplicación dos valores First que teñen que estar presentes ao largo de toda a xornada, a presentación do proxecto científico e tamén o deseño do robot. Así que hai moito que puntuar. Non quixera eu ser xuiz nin árbitro, a verdad, hoxe, porque non é unha tarefa fácil. A ver se chegan as nosas amigas e amigos de Arqueorte e Guillerme Brown, que xa se van poder preparar nun momentiño. Aí veñen, xa se van colocar. Xa temos aquí preparándose estes rapaciños de Guillerme Brown e veñen os Arqueort, arqueólogos reconvertidos en enxeñeiros robóticos.
para First Lego League. Aí veñen a prepararse. Que tal? Perfecto, pois temos preparados a Arqueorte e Guillerme Brown. Moita sorte, equipos, e imos alá con eso de First Lego League. Tempo! Aí vamos con esta partida do xogo do robot. Equipos moi concentrados. Saben que esta é a última oportunidade que teñen de sumar puntos nesta proba. Queda 1 minuto e medio. Aí ven aquí os Arqueor. Queda 1 minuto. Ainda dá tempo a moito nun minuto. ...45 segundos restantes de partida. Últimos 30 segundos. Últimos 15. Aí aproveitan ata o final os Arqueor. 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso forte para os Arqueor e Guillerme Brown. E xa imos a continuación co Team Kraken e Rap Zapos. Estamos preparados, temos os Razapos e o Team Kraken preparados. Moita sorte e imos a la First Lego League. Tempo! Arrancan eses robots. Aí van os Razapos, pasando o explorador da mina dun lado ao outro e desvelando o mapa o Team Kraken. Rápidamente modificando ese robot para continuar. Aí quitan esa capa de area os
Team Kraken y se concentran para continuar esa misión levantando esa pestaña. A ver os rapzapos. Van desvelar o mapa. Por un pouquiño non conseguiron sacar esa peza. Non pasa nada. Ainda queda tempo, que queda 1 minuto 45. Queda moito. Team Kraken eleva esa estatua. Baixa a palanca. Moi ben. E agora parece que se dirixe, efectivamente, pasa o explorador da mina dun lado a outro, impresionante. E volve a casa, impresionante o Team Kraken agora mesmo. A ver os rapzapos, que aí van concentrados. Ai, por un pouquiño non conseguiron elevar esa estatua. Aínda queda 1 minuto. Aí poñenlle un brazo kilométrico a este robot, os rapzapos, para continuar. E están aí facendo a operación da pesca. Están facendo a operación da pesca o Team Kraken. E faltan 40 segundos. Aí van os rapzapos de novo. Últimos 30 segundos. Elevan esa estructura. Moi ben. Quedan 20 segundos. E parece que van polo silo. Van aí por eses golpes. Quedan 15 segundos. Aí vai, unha peza fora. Aí, enganchouse aí. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Tempo! Forte ese aplauso para o Team Kraken e rapzapos, que o deron todo neste xogo do robot. Moi ben, parabéns equipos. Imos agora a continuar con Janes Innovations e Legolar, que van participar de seguido neste xogo do robot. Imos un pouquiño adiantados, por iso aínda non temos por aquí os Legolar. Non é que sexan uns tardóns, é que imos rápido nós. Iso é outra cousa. E aquí os Janes Innovation son moi previsores, veñen con moito tempo, iso está ben. Iso nos mola. O sexa que nun momentiño chegarán estes participantes de Legolar e é que realmente nos quedan 5 partidas do xogo do robot, 5 partidas da terceira rolda e 5 partidas para rematar este xogo do robot de First Lego League Galicia 2026. Aí veñen estes Legolar a prepararse. Encarando esta recta final.
Aí se están preparando Legolar. Últimos axustes deste equipo Legolar. Los pobres de Janes Innovation xa aburridos porque levan aquí preparados mogollón de tempo, pero bueno, mellor. Estamos preparados aquí, rapaces, ahora sí que imos, estades, verdade? Listos, perfecto, pois imos alá con Janes Innovations e Legolar, moita sorte. First Lego League, tempo. Aí está, fan ese cepillado superficial. Queda un pouco encallado aí o robot. Destes Janes Innovations, o robot de Legolar aí vai camiñando, vai de volta. Inician aquí operación de salvamento, retiran esa área. Moi ben. A ver ahora a que misión se dirixen. Aí intentan completar esa operación de salvamento. E Legolar vai polo silo, pero por 1 milímetro de nada non o consiguen. Queda 1 minuto e 15 segundos. Parece que van volver a intentar. Penso que é boa estrategia. Dan pola seguinte a intentar, liberan os minerais desa forxa. Moi ben. Pero parece que se desubica un pouquiño o robot, volven a coller. Aí, Janes Innovation intentan sacar esa pestaña, non lle sae. O robot volve a casa. E siguen ca súa estrategia, quedan 40 segundos. Aí, últimos 30 segundos. Prácticamente última misión, último desafío que poden afrontar. Xa son 20. Aí intentan sacar esa peza que se lle resiste. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese aplauso para Janes Innovations e Legolar. Despídense deste xeito do xogo do robot. E xa temos aquí en preparación a Legocitos e Lego Jones, que se están preparando. Moitas gracias. Aí vamos con estes dous equipos. Parece que os árbitros están mirando o que pasa aí co silo, que xa sabemos que é unha peza un pouco delicada.
Están reaxustando esa peza, probablemente dos diseños máis delicados dos desafíos deste ano, das misións deste ano, quero dicir. Pero parece que xa teñen colocada. É así, é así. E agora queda poñerlle de novo esas peciñas que van dentro. Aí van. Perfecto, pois xa están acabando de prepararse Lego Jones. Parece que os legocitos xa están preparados. Temos os equipos preparados, moita sorte a ambos e imos a la First Lego League. Tempo. Saen estes robots. Suma precisión dos Lego Jones retirando ese cepillo. E vai de volta, bastante ben. Quedoulles aí por completar ese retirado do mapa, pero veremos se ainda o encaran de novo. A cousa é como remata, non como comeza. Aquí os legocitos intentan facer a misión do explorador da mina, sin éxito, por desgracia, pero van seguir intentando. Aí van os Lego Jones, quedaron un pouquiño máis lonxe do debido desa palanca. Pero tranquilos que ainda queda 1 minuto e 40 segundos, que é moito tempo para volvelo a intentar, para facer outras misións, o que vos queirades. Parece que aquí estanlle poñendo este mazo, os legocitos estanlle poñendo mazo para facer a proba do silo. Queda 1 minuto e 10. Aí van a por ese silo. Intentan, aí van. 2 proyectiles. Queda 1 minuto. Están disparadas esas pezas do silo. E aí están os Lego Jones poñéndolle unha antena non parabólica, pero sí de televisión, perfectamente podría ser, o seu robot. A ver que van facer. Aquí moi ben legocitos que consiguen liberar os minerais e parece que van a intentar o mesmo. Últimos 30 segundos, pero consiguen quitar esa pedra de molino espectacularmente. Desvelan aí esa vivenda escondida e quedan 20 segundos, que ainda algo máis van a intentar. Que estes equipos non se rinden. Ollo porque xa queda moi pouquiño tempo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese aplauso para Lego Jones e Legocitos, que o fixeron moi ben aí pelexando ata o último momento. E imos pola antepenúltima partida que nos queda neste xogo do robot. Participarán Mega Ribeira Super Lego, que xa están aquí mega ready, e Control T, que parece que tamén van rápido con esta preparación. Así que, genial. Imos uns minutiños adiantados, co cal estupendo. Pois imos alá, moita sorte equipos, a por todas. First Lego League, tempo! Saen estes robots. Intentan aquí os amigos de Mega Ribeira Super Lego sacar o artefacto precioso. Non desmontan o modelo, pero non consiguen sacar o artefacto, se non me equivoco. Control T, sacaron esa pedra de muiño e liberaron os minerais da forxa. Aquí están despexando o mapa, facendo a limpeza en superficie das probas, ese cepillado superficial
Agora van a intentar retirar o cepillo, que consiguen retirar. Moi ben. E o robot volve a casa. Queda 1 minuto 40. Ainda hai moito tempo para facer moitas cousas. Están aí retirando esas pezas do silo. San esas 3 pezas do silo, moi ben. Os amigos de Control T consiguen erguer esa peza con éxito. Ainda que o robot choca un pouco, vanlle poñer unha falta de precisión por agarrar o robot fora da súa casa. E aquí están coa operación de rescate. Quitan esa parte de area, quitan ese barco encallado e colocan esa peza correspondente aí. Vale, queda 1 minuto. Queda 1 minuto de partida. Solamente 1 minuto. Aí colocan outra peza. Sai o robot de novo. Que van a intentar facer? Parece que van a intentar, efectivamente, liberar esas pezas que estaban atrapadas, esas pezas minerais. Aí por un pouquiño non consiguen facerse con esa pedra. Pero bueno, o robot volve a casa, que tamén conta. Quedan 30 segundos. 30 segundos. E aí están Control T saindo a desvelar ese mapa cun curioso diseño, pero exitoso, porque consiguen mover esas pezas moi ben. Aquí conseguiron perfectamente os Mega Ribeira Super Lego. 10 segundos, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Un aplauso para Mega Ribeira Super Lego e Control T. Moito nivel neste xogo do robot. Uns equipos que non se renden, que están ata o último momento intentando. Moi ben. Penúltima partida do xogo do robot. Aí volven os amigos de Peña Bots e Robot City Pobra, que xa se están a preparar. Que estes de Robot City Pobra tamén sempre veñen a tope, como ten que ser. Hai un pobre rapaz que eu non sei como ve algo, que as gafas empañadas todas, pero bueno, eso de menos. Eso de menos. Estuvo aí, e vamos comprobar todas esas pezas deste robot que teñen que coller nesa zona, xa sabemos. Comprobaron que todas as pezas están correctas e xa preparan o robot para comezar. Penúltima partida. Parece que os Peñabots xa están preparados. Andan aí axustando un pouco, calibrando ese robot. E Robot City Pobra, se non están casi preparados para comezar. Estamos preparados, moita sorte equipos, imos a la First Lego League. Tempo! Arrancan eses robots. Aquí están os Peñabots facendo esa limpeza con ese cepillo que non retiran, pero que si despexan. O Robot City Pobra diríxense, parece que ao explorador da mina, que consiguen que pase dun lado para outro e consiguen retirar o artefacto precioso que estaba aí debaixo.
elevan esta estatua. Moi ben, moi boa estrategia aquí de Robo City Pobra. E aí siguen, mentres os Peñabots parece que se dirixen a ese explorador da mina tamén, que tamén fan pasar. Esta é a misión colaborativa, sempre hai unha misión colaborativa que cruza as dúas mesas, baixan a palanca e o robot sigue con precisión. Parece que cara a liberación deses minerais. Non conseguiron dar a volta a esa vivenda, pero bueno, estuvo moi ben, tamén moi boa estrategia dos Peñabots, que aínda queda 1 minuto e 10. Moito nivel nestes equipos tamén. E aí van aquí o Robo City Pobra a tope. Moi ben. Ole, consiguen aí retirar esa peza, levantar, baixar a palanca e levantar a mesa. Colocalo todo moi ben. Buf, que partidaza están facendo aquí o Robo City Pobra. Que partidaza. Pero non se quedan atrás os Peñabots. Quedan 30 segundos e aínda os van a aproveitar, seguro. Aí está, ese silo liberando esas pezas. Parece que a operación que fixeron os nosos árbitros estuvo ben, porque funcionou moi ben. E aí siguen, últimos 20 segundos, que os van a aproveitar. 15 segundos. Van a intentar, parece que aquí os Robo City Pobra van a intentar levar as pezas ao foro. Quedan 4 segundos, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para Peñabots e Robo City Pobra, que o fixeron moi ben ambos equipos, esforzáronse aí ata o último momento, e liberamos así as mesas 1A e 1B, porque solamente queda unha partida do xogo do robot, que vai ser aquí, nas mesas 2A e 2B, con los Pentágono e Steam Girls das Acacias, que xa se están aquí a preparar. E así daremos por rematado o xogo do robot. Despois, aquí faremos un pequeno descanso no que teremos que liberar este pabellón e poderán entrar solamente as máis pequenas e os máis pequenos, os equipos de First Lego League Discover e First Lego League Explore, que virán a súa cerimonia de clausura, e solamente poden entrar eses equipos e os seus acompañantes con entrada. É moi importante porque temos un aforo limitado e así nos aseguramos que as familias dos máis pequenos da casa poden disfrutar dese momento de recoñecemento para eles. Están a se preparar los Pentágono, Steam Girls das Acacias. Están listos, moita sorte, equipos. Imos alá, a última vez, a última partida deste xogo do robot. First Lego League. Tempo! Aí saen a toda velocidade estes robots. Aquí os Pentágono facendo o descubrimento do mapa. E as Steam Girls das Acacias parece que intentaban achegarse aí á forxa, pero non deron feito. Aquí fixeron a limpeza esta en superficie co cepillo, que non o retiraron. Aí están, agora sí, Steam Girls das Acacias consiguen liberar eses minerais que estaban aí na forxa. E agora diríxense cara a outro lado do tabuleiro. Cruzan, aí collen de novo e preparan o robot. Vamos a ver que queren facer. Aquí os Pentágono intentan facer ese rescate, pero o robot parecía aí chiquilicuatre un pouco, a verdad, as cousas como son. Pero volven a intentar. Ainda queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto e medio. E aí intentan as Steam Girls liberar, despexar ese mapa, sacando esas capas de terra que ten en riba. Sin éxito, veña, rapazas, que aínda queda 1 minuto e 10. Aínda dá para moito. Están aí a liberar esas pezas do silo. Dan eses golpeciños, puideron liberar unha, se non me equivoco. E queda 1 minuto. Último minuto do xogo do robot.
Moi ben, aquí os Pentágono descubren esa vivenda, liberan os minerais, moi ben. Quedan 45 segundos. Modifican aí lixeiramente o seu robot. Últimos 30 segundos. A conta atrás non detén a estes equipos que siguen aí turrando ata o final. Están aí facendo operación de pesca, elevando ese barco, parece que sin éxito. Y quedan solamente 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Tempo! Veña ese aplauso para los Pentágono Steam Girls das Acacias. Parabéns, equipos. Así nos despedimos deste xogo do robot. Recordamos a todo o público que agora temos que baleirar, tenemos que vaciar el pabellón, porque van a poder vir só as familias dos equipos de First Lego League Discover e Explore, que son os máis pequeniños, porque ás 3 menos cuarto temos aquí a cerimonia de clausura destes pequenos da casa. Moitas gracias pola vosa colaboración. Espero que agora non estea chovendo, sei que antes choveu, pero espero que non estea chovendo e nos vemos de seguido nesta clausura en media horiña, máis ou menos. Non, un poquinho menos.
Agora un aplauso tamén sabedes dar así. Bueno, damos así comezo. Moitas grazas por acompañarnos. Benvidas, benvidos a esta cerimonia de clausura de First Lego League Discover e Explore desta First Lego League Galicia 2026. Este é o quinto ano que contamos ca Fundación Ingeniera Soi como organizador nacional da First Lego League. E quero vos contar que esta asociación, esta Asociación Ingeniera Soi, procura o impulso das áreas STEM entre nenos e nenas, especialmente en nenas, en disciplinas de enxeñarías. E en adiante tamén en carreiras de enxeñarías. Quero vos contar que en algunhas carreiras técnicas as mulleres non chegan nin ao 20% do alumnado. Temos que cambiar eso e vámoslo cambiar en parte gracias á labor de Ingeniera Soi. Mirad este vídeo. Pues aí está, este quinto ano con Ingeniera Soi como organizador de First Lego League en España. Porque xa sabedes que a misión de First Lego League é despertar vocacións científicas, tecnolóxicas e de enxeñaría. A ciencia, en unha gran parte, move o mundo. E con First Lego League aprendemos moitas cousas. Aprendemos a comunicarnos, a traballar en equipo, a ser creativos, a ser innovadores, a non desesperarnos, que sempre nos poñemos así moi nerviosos aquí. E por todo isto, First Lego League é moito máis que robots. Este ano, coa temática que exploraron tanto os pequenos de First Lego League Discover e Explore como os de Challenge, adentrámonos no mundo fascinante da arqueoloxía e puidemos descubrir moitas cousas acerca de civilizacións pasadas. Hoxe, nesta cerimonia, temos moitísimo que celebrar. Por suposto, os equipos. Damoslle un aplauso aos equipos que fixeron un traballo estupendo. Ademais, unha gran participación, porque este ano tuvemos máis de 14.000 participantes, 1.300 equipos e 35 eventos en First Lego League España. Por suposto, non sería posible sin os socios. Hai 30 socios organizadores, como aquí a Universidade da Coruña, pero ao longo de toda España, 30 socios que organizan 35 eventos de First Lego League en 28 cidades. E, por suposto, este organizador nacional é Ingeniera Soi e aquí en Galicia a Universidade da Coruña que leva 12 anos apostando decididamente por esta First Lego League. Quero vos pedir para todos estes socios organizadores e aquí a Universidade da Coruña tamén un aplauso.
Por suposto, tamén as familias facedes un papel fundamental apoiando as vosas fillas e fillos a que participen nestes torneos, acompañándoos ata aquí, etc. Entón, vos tamén tedes un traballo estupendo. Sí, tamén vos tedes que aplaudir. Autoaplaudirse é moi importante. Aí. E, por suposto, os adestradores e demais profesores que colaboran con isto. Xa sabedes que hai unha parte que é o seu traballo, pero hai outra parte que é desinteresada, entonces eles tamén merecen un aplauso, os adestradores. E agora quero chamar a que nos acompañen aquí neste escenario, aquí neste pabellón, os voluntarios, as voluntarias e voluntario, que lles damos un aplauso e que están aquí en representación dos máis de 90 voluntarios que fan posible que exista First Lego League Galicia. Así que este aplauso é para vos e eles xa se van quedar aí, vanse quedar connosco porque imos entregar agora diplomas e medallas. A ver, para os profes e profas, moita atención, imos vos pedir unha cousa, nos vamos dar agora unhas mencións especiais con uns diplomas. Entonces, sei que se me escoita un pouco tal porque estamos nun pabellón, pero vou vos chamar, vindes por aquí, levantades vos, vindes por aquí diante, recolledes as medallas e os diplomas e despois poñedes vos aí do lado para facer unha foto e xa vos quedades ali para sair pola porta despois. Vale? Entendido? Moi ben. Pois entonces deixádeme, por favor, que teño aquí os diplomas con todas estas mencións especiais. Pódome quedar aquí no medio entre vós, non? Que así non me sinto tan solo. Está ben. Vale, pois veña, pois imos poñer algo de música, imos chamar para entregar como recoñecemento o seu póster de equipo. First Lego League Galicia entrega este diploma ao equipo Muralla China. Dance of Doom. Here we go. Put out your arms and shake your head. Roll back your eyes just like you're dead. One hand hip, other hand hip. Aí está o voso diploma, recibides as medallas. Pants on, then take off your head and throw it at your mom. Now that you're lighter, do a push-up, then Fortes aplauso para Muralla China. fly on the ground and just stay put and wait till a human steps on E entregamos agora, como recoñecemento, os valores fundamentais. Este diploma é para o equipo Bone Hunters. Celebramos eses valores fundamentais de Bone Hunters. Que veñan aquí. Dámosles un aplauso. Now bend your arm, then bend it back. You're doing it wrong if you don't hear it crack. Right side down, left side down, just a little lower. Now you're underground. Remove some ribs so you can kick your own face. Roll down some stairs, then take a lunch break. Toma, este diploma é para vos. Punch, punch, kick. Punch, Para punch, aí a kick. foto, Spin moi 40 ben. times and land in this place. Agora, como recoñecemento a solución do desafío, equipo Busca Pistas. Lego. Que veña o equipo Busca Pistas por aquí, por favor. Skeleton soldiers. Now clap. Se andan por aí, Then aí squeeze your veñen. pituitary gland. You'll grow a little bigger pretty quickly and destroy the dance floor literally. Estes xa son os equipos de First Lego League Explore. Este ano tivemos 2 equipos de Discover e agora veñen os equipos First Lego League Explore. Busca Pistas. A ver, alguén, a profe. Este diploma para vos. Aí. É para compartir, é para compartir. Medalla tamén para a profe e poñedes vos por ali para unha foto. Agora, como recoñecemento o modelo de equipo, recibimos o equipo Dragón. Que veño o equipo Dragón. Aí ven o equipo Dragón. Veña ese aplauso. Medalla. E agora, ali para unha foto. E agora, como recoñecemento a solución do desafío, equipo Fósiles. Que veño o equipo Fósiles tamén.
Aí, veña, recolledes medallas. Profe incluída tamén ten medalla. Aí. E tedes tamén este diploma para vos. O diploma. Pasan a foto e como recoñecemento os valores fundamentais, equipo Legobot. Que veña o equipo Legobot. Veña, medallas, profe incluído, medalla tamén. Aí. Sí, profe tamén, profe tamén. Pasan a unha foto e como recoñecemento o seu modelo de equipo tamén, equipo mini castreólogos. Que veñan, por favor. Aquí a recoller as súas medallas. O profe tamén ten medalla. Que o fixo moi ben tamén. Aí, perfecto. E agora, como recoñecemento a solución do desafío, que veñan os Lego Prime. Lego Prime, adiante. A ver, que alguén recolle aquí o diploma. A profe tamén ten medalla, claro. Pasade por ali para unha foto e agora recibimos como recoñecemento o seu modelo de equipo Pandilla Coliseo. Que veñan adiante, un aplauso para eles, por favor. Aí, ese diploma é para vos. Aí. E a profe non colleu medalla. Profe, medalla. Ah, ven agora. Vale. E agora recibimos como recoñecemento valores fundamentais Salvando a Petra. Veña ese aplauso. Ahora sí. Claro. E agora chamamos como recoñecemento a súa programación Maker Lego Lar. Que veñan Maker Lego Lar. E recollen estas medallas e este diploma de First Lego League Explore Galicia. Vinde por aquí. Diploma. Veña medalla. Profe medalla tamén. Agora, como recoñecemento, o seu póster de equipo Star Lego Lar. Que veñan xa Star Lego Lar. A ver, medalla, mira, ven. Aí, medalla e diploma. Tamén para a profe. Agora, seguimos como recoñecemento a súa programación Lego Excavators. Que veñan os Lego Excavators. Forte o aplauso para eles. Con frío, veñen frío, normal. Que recollen medallas, recollen diploma. Aí. Agora, como recoñecemento a programación Super Lego, que veñan Super Lego. Un aplauso. Van, ide pasando e collede cada un unha medalla. Agora, como recoñecemento, modelo de equipo tamén, los exploradores. Que veñan los exploradores. Veña ese aplauso. Non sei se xa fostes comer ou non, pero veña esa forza arriba, hombre, aí. Los exploradores. E continuamos chamando como recoñecemento a solución do desafío Tutankamón.
Tutankamón, que veñan para aquí. Esta está facendo uns kilómetros. Parabéns. Aí, agora, como recoñecemento a solución do desafío, Super Prime Maker Dino Lego. E premio o nombre máis longo tamén. Eso tamén. Super Prime Maker Dino Lego. Que veñan por aquí. Aplauso. Como recoñecemento a programación, Mega Builder Team Junior. Profe, medalla. Non te marches sin medalla, profe. Aí. Mega Builder Team Junior. Forte o aplauso. Onde que irades? Poñedevos, que tedes que coller, sí? O diploma, gracias. Como recoñecemento a súa programación, Mega Ribeira Super Lego Junior. Aí veñen, Mega Ribeira Super Lego Junior. E collede aí as vosas medallas. Parabéns. E agora, como recoñecemento a solución do desafío, Team Kraken Calamares. Veña ese aplauso. E por último, pero non por eso menos importante, como recoñecemento ao modelo de equipo, Team Kraken Pulpitos. Moi ben, pois entregamos todas as medallas, todos os diplomas e agora voulles pedir a todos os equipos que veñan aquí para facernos unha foto de familia todos xuntos. Parabéns a todos, vémonos na gran final de First Lego League España 11 de abril en Burgos. E tamén nos vemos aquí ás 5 no auditorio de Ferrol para entrega de premios de First Lego League Challenge. Veña todos os equipos para a foto, veña. Que queremos ir comer.